Do día 2/3/2015, que corresponde ao mes de febreiro. Primeiro punto da orde do día, aprobación dos borradores das actas das sesións ordinaria e extraordinaria do 20/1/2015. Algúnha intervención por parte dos concelleiros e concelleiras? Se non hai ninguna intervención, dáse por aprobada por unanimidade esas dúas actas anteriores e pasamos á parte resolutiva. Punto número 2, modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana para adaptar o ámbito do sector do solo urbanizable a un 2 o BAO, aprobación provisional. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da Comisión Informativa de Urbanismo. Bos días. A Comisión Informativa de Urbanismo e Medio Ambiente, na súa sesión celebrada en 4 de febreiro deste ano, ditaminou favorablemente por unanimidade a proposta de acordo que consta no expediente. Moitas grazas. Alguna intervención? Señor Louro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente, para mostrar a satisfacción do Grupo Socialista, para que un día como hoxe o Pleno da Corporación teña a oportunidade e a ocasión de aprobar dun xeito provisional a modificación puntual no ámbito dun solo urbanizable a un 2 no BAO Campañó. Estamos falando do polígono comercial, o polígono industrial de Campañó. E eu debo decir que fai casi 4 anos que a Concellería de Urbanismo impulsou sen descanso e en plena sintonía co Pleno da Corporación, hai que dicilo, e coa sociedade promotora promoveu este polígono empresarial. E hai casi 4 anos que sorteamos un por un todos os obstáculos dun camiño realmente difícil, repleto de informes e contrainformes chegados de dúas administracións, da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado. Hubo unha tramitación tremendamente complicada, dado que tamén o solo presentaba as súas singularidades e as súas dificultades. Este asunto ben herdado do período de goberno anterior e que me consta que tamén con Teresa Casal na área de urbanismo fixeron un esforzo importante. E nós seguímoslo facendo por unha razón elemental, porque dotar a Pontevedra de solo empresarial é un obxectivo que o Grupo Municipal Socialista se planteou e neste caso concreto, unha vez que isto se aprobe dun xeito definitivo pola Xunta de Galicia, pois Pontevedra dispoñerá de máis ou menos 50.000 metros cuadrados máis de solo empresarial e as previsións que hai de que se creen en este solo empresarial en torno aos 300 postos de traballo. Razón na que nos apoiamos e na que nos entusiasmamos, porque no momento político no que estamos vivindo e no momento económico no que estamos vivindo, a creación de postos de traballo debe ser unha prioridade. Dicía eu, señor alcalde, cando facía uso da palabra, que era brevemente, pois para esta brevedade é por o que fixe uso da palabra, empuxar dun xeito definitivo para que isto se aprobe dun xeito definitivo por parte da Xunta de Galicia. Estamos falando de postos de traballo, estamos falando de empleo e estamos falando, por lo tanto, de palabras maiores. Nada máis e moitas gracias, señor alcalde. Moitas grazas, señor Louro. Algúnha intervención? Señor Fernández, ten a palabra. Ben, bons días a todos os presentes. Brevemente tamén, como dixo o señor Louro, para anunciar o noso voto favorable, pero que sí é que isto é unha efeméride que merece celebrarse, como é a creación de novo solo industrial e comercial. Xa iba sendo hora, señor Louro e señores do Goberno, de que nesta cidade se empece a apostar pola industria e pola empregabilidade. Levamos moitos anos, este é un trámite que leva de fai moitos anos e, sinceramente, aquí parece que neste goberno hai concelleiros que para mover unha perna pídenlle primeiro permiso a outra. Eu o que lles pido, señores do goberno,
é que, en canto á oportunidade de creación de empleo, en canto unha industria mostre o mínimo interés en instalarse nesta cidade, que non podemos tardar 15-20 anos en tramitar a modificación puntual do pexón. Polo que lle recordo que temos un pexón moi antigo, totalmente desfasado, que é prioritario para esta cidade sacalo adiante. Benvidos a apostar polo emprego na cidade do 30% do paro. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Se non hai máis intervención, sométese. Señora Bienpica, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Sí, adelantar mi voto favorable porque efectivamente esa creación de nuevo suelo industrial beneficia para todos y me gustaría invitar al Concello para que siga en esta línea. Gracias. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da Corporación. Pasamos ao punto número 3, modificación do Plan Xeral de Ordenación Urbana para establecer e regular o uso de crematorio, recurso de reposición interposto contra o acordo de aprobación provisional. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Urbanismo, na súa sesión deste mes, a mesma que se sinalou anteriormente, ditaminou favorablemente a proposta de inadmisión a trámite do recurso por unanimidade dos membros da propia Comisión. Moitas grazas, señor secretario. Alguna intervención? Señor Lobo. Sí, señor alcalde, de novo tamén con brevedade. É dicir, trátase de un recurso interposto frente a un acordo do Pleno do pasado 17 de novembro do ano 14, polo que se prestou a aprobación provisional á modificación puntual do pexou para regular o uso de crematorios. Hai que dicir, e dicía moi ben o señor secretario, e está recollido, que o recurso é improcedente porque cuestiona a modificación do plan xeral en fase de tramitación, e isto debe facerse cando hai unha resolución, cando está unha aprobación definitiva, que estamos no caso, e, por lo tanto, hai que facer este recurso ante a aprobación definitiva por parte da Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias, non as ten este pleno, nin as ten o Concello de Pontevedra. Por lo tanto, fáganse as cousas desde o punto de vista xurídico como corresponde, porque senón quen as está facendo está perdendo tempo. Nada máis e moitas gracias, señor alcalde. Moitas grazas, señor. Eu agradecería a xente que estuvera en silencio. Bueno. Moitas grazas. Señor Louro, moitas grazas. Algúnha outra intervención? Señor... Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Quero saudar especialmente aos veciños que os enchen este patio de butacas do Teatro Principal, os veciños da plataforma anticrematorios, que se está tratando aquí neste punto, pero quero darlle tamén un saúdo especial a todos estes veciños porque é a primeira vez que ves o patio de butacas cheo por un asunto de interese municipal e, polo tanto, quero dar uns bons días aos veciños da plataforma contra a planta de compostaxe de Canicouva. Eu quero dicir que o máis probable, o máis seguro, que o alcalde de Pontevedra non lles deixe intervir. Nos abogamos sempre por unha modificación de regulamento para que no pleno do Concello de Pontevedra, que é o pleno dos cidadáns de Pontevedra, poida haber un turno de intervención popular. Así o faremos cando gobernemos, poderán intervir os veciños no Concello de Pontevedra porque é o seu pleno. É relevante esta presencia aquí porque, insisto, é a primeira vez que eu, nos 7 anos que levo de concelleiro, vexo algo así. Isto é un síntoma de que algo está cambiando en Pontevedra. Algo está cambiando, señor Lores. Os veciños xa non se calan. Os veciños xa perderon o medo, a pesar das represalias aos que vostede somete os veciños discrepantes. Pero creo que isto é un bo síntoma do que vostede debería tomar moi boa nota, señor Lores. Creo que os veciños de Pontevedra, particularmente os veciños de Ponte Sampaio, a súa presencia aquí merecería, por lo menos, que vostede lle deixara falar, porque son personas que están deixando as súas tarefas habituais, a casa, o seu traballo, moitos deles, para dedicar o tempo para estar aquí, porque isto é un reflexo claro de que isto levanta moito interese. En ese sentido, nos aí dixemos que a vostede lle demos o apoio para facer
unha planta de compostaxe en Pontevedra cunha condición, e así yo dixen neste pleno e así están as actas, e a condición era que a ubicación que vostedes elexiran non tivera rexeitamento veciñal. E esa condición, señor Lores, non se ten cumprido. Vostede manexou isto con total opacidade, metendo medo, xerando alarma en todas as parroquias e en tranquilidade en todas as parroquias de Pontevedra, e nós temos que decirlle que hai moitos colectivos, Naseiros Albedosa, Salinas de Ulló, a Federación Boavila, a Federación Castelao, a AMPA de Ponte Sampaio, as comunidades de Augas, a Plantiforma Anticrematorio, Salvemos a Fracha, a Mancomunidade de Montes, Plataforma de Comunidades de Montes de Ponte Caldelas, Unión Sampaio, a Asociación de Vecinos Soeros de Ponte Sampaio, a Asociación de Vecinos Santa María de Ponte Sampaio, Comunidade de Montes de Ponte Sampaio e outros partidos políticos, entre os que se atopa o Partido Popular de Pontevedra. Habendo rexeitamento non se cumple a condición que nos impusemos e, polo tanto, xa lle digo aquí, e volvo a dicir no pleno, que non imos apoiar a construción dunha planta de compostaxe na Canicouba. E agora, centrando na proposta que vostedes nos traen aquí, falando dos crematorios, este é un asunto no que os informes xurídicos din que o recurso non se pode admitir a trámite e, habendo informes xurídicos en contra, nós que somos plenamente respetuosos, non como goberno, pois imos apoiar esa proposta dos técnicos xurídicos. Pero é verdade que co tema dos crematorios pasou algo parecido como que está a ocurrir coa planta de compostaxe. Foi unha xestión desastrosa. Nós, en o principio, cando apareceron varias iniciativas para facer crematorios en Pontevedra, dixemos que a mellor solución era aproveitar o momento para facer un novo plan xeral, non un remendo cunha modificación puntual do plan xeral, senón que un novo plan xeral. Non fixeron caso, se conformaron cun remendo. Nós, por outra banda, propusemos unha alternativa, unha ubicación alternativa, que era un exemplo, pero demostrouse que podía haber alternativas como calquera outra. Vostedes non se molestaron en buscar unha parcela que non molestara a ninguén. Algo similar co que está ocurrindo coa planta de compostaxe. Non fixeron caso, non xestionaron, e, señor Lores, é lamentable que a día de hoxe vostedes siga sin recibir os afectados polos crematorios de Pontevedra. É lamentable que fixeran unha normativa á carta para que de 3 iniciativas ou 4 iniciativas de crematorios se poida establecer unha que é un crematorio urbano. Por lo tanto, nós xa manifestamos o noso desacordo con esa modificación do plan xeral. Hoxe, o que nos traen aquí é a desestimación, a inadmisión a trámite dun recurso dun particular por cuestións jurídicas, e nós xa nos manifestamos na comisión que, habendo informes jurídicos que así o avalan, así o imos apoiar. Pero isto non desmerece nin deixa de lado cal é a nosa postura política con respecto aos crematorios. Isto había que sentar as empresas, sentar os veciños e sentarse o Concello para buscar unha solución, e, desde logo, iso non foi nunca o seu interese. Como non vai ser nunca o seu interese velar por unha ubicación na que estén de acordo todos os veciños de Pontevedra que poden estar afectados. A día de hoxe, señor Lores, é lamentable que vostedes non se teñan desplazado a Ponte Sampaio para falar con estes veciños. Pero xa lle digo a estes veciños que as cousas van a cambiar a partir de maio. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. ¿Algunha outra intervención? Señora Bienpica. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en este punto que estamos votando, legalmente no cabe ese recurso, por eso votamos por unanimidad. Me parece, bueno, pues simplemente que es lo que toca hacer y no entiendo cómo se utiliza este pleno para hacer un meeting. Me parece un poco triste. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Bienpica. Señor Louro, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Hai moito tempo que dende o Grupo Socialista vimos dicindo que a aprobación deste asunto era competencia da Xunta de Galicia. Señor Moreira, escoite, porque pode ser útil para clarificar a súa confusión mental. Por lo tanto, correspóndelle á Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular tomar este tipo de decisión, señor Moreira. E vostede está no Parlamento de Galicia, ademais de estar no pleno desta corporación. E, ademais, vostede é do Partido Popular. E dixo que o que estuvera nas súas mans, pois iña tratar de axudalo e encauzalo. E vostede, neste asunto, o que se casou foi de armar follón, de confundir aos veciños, e sigue os confundindo.
porque correspóndelle á Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, tomar esta decisión. Polo tanto, póñase a andar, que nós fixemos o que tiñamos que facer dun xeito moi responsable. Non fun eu o que votou no ano 2009 un plan especial de infraestructuras e dotacións para dotar a Pontevedra dun equipamento destas características. Foi vostede e foi o Partido Popular por unanimidade. Por unanimidade. Ahora que están os veciños aquí, algúns afectados por este asunto, diríxase a eles, e dígalle vostede por que razón no ano 2009 votou dunha maneira, e hoxe vota de outra. Sabe por qué, señor Moreira? Porque vostede non é unha persona seria, vostede non é unha persona confiable, vostede non é unha persona na que un se poda fiar. Por lo tanto, ahora encontrámonos coa realidade. E a realidade cal é? A realidade é que un veciño presenta un recurso a un acto de trámite e ese recurso non procede. E cando procede ese recurso? Ese recurso procede unha vez que haya resolución, unha vez que haya decisión final. E esa decisión final correspóndelle á Xunta de Galicia, que é a administración competente, señor Moreira. Por lo tanto, céntrese vostede para que o seu traballo sea eficiente, sea efectivo. Poña a cabeza no seu sitio, poña a cabeza a Xunta de Galicia, que é a competente en esta materia, non é o Grupo Municipal Socialista. Xa nos gustaría. Agora unha cousa, se vostedes abdican desa competencia, nós podemos facer caso dela. Pero fágano. Nada máis e moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor Louro. Señor Mosquera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Benvidos a este pleno. Eu creo que aquí o que se debe contrastar feitos. Parece que o señor Moreira, despois de pasar vido unha convención do PP, estáse confundindo, entón solta aquí un meeting que non ven absolutamente a conto pa nada, onde evidentemente solta unha serie de imprecisións, de incorreccións e de mentiras abertas e demais. Pero se o que quere é levar o pleno por esa vía do mitin, logo nós non lle vamos a entrar. Por lo tanto, siga usted co seu carrete, que as incoherencias son ben coñecidas. Se non hai máis intervención, somete o seu punto. Señor Moreira. Gracias, señor presidente. Mire, señor Louro, os veciños saben que eu dou a cara. Eu dei a cara, estuve con eles desde o principio, fui un sincero. Non foi sincero o seu goberno, porque no ano 2009, cando vostedes nos trouxeron aquí, é verdad que vostede non estaba, pero estaba o seu partido, estaba este alcalde, nos dixeron que con aquel plan de infraestructuras, el plan especial de infraestructuras, non había ningunha alegación en contra. Os veciños me enseñaron alegacións presentadas. E nós votamos o que votamos, porque vostedes nos aseguraron que non había ningunha alegación dun veciño. E houve veciños que me enseñaron posteriormente alegacións co sello de presentación, o cal quere decir que había alegaciones, o que significa que alguén no goberno nos mentiu. Por eso votamos o que votamos, señor Louro. E vostede sabe perfectamente que quen diseña o urbanismo de Pontevedra, e debería sabelo, non porque o diga eu, senón porque o din os propios técnicos da súa Consellería de Urbanismo, cando defenden a autonomía local para diseñar o seu urbanismo no Concello de Pontevedra e non aceptan intromisións, vostedes saben perfectamente, vostedes recoñecen que o Concello de Pontevedra, igual que son o resto de concellos, no seu término municipal, quen diseña onde van os crematorios, onde van as industrias, onde van os comercios. En este caso son vostedes os que diseñaron todo eso. Sabe perfectamente que a Xunta de Galicia ten unha mera función prácticamente de visado de legalidade para ver se está toda a documentación. E a mostra clara foi que poucos días tardou en acordarse a aprobación definitiva. Sabe por qué? Porque a Xunta non é quen diseña o urbanismo de Pontevedra. A Xunta solamente analiza que a documentación está correcta. No contido non se meten, porque non se pode meter. E vostede o sabe perfectamente, se non o sabe, debería lerse os informes que elaboran os seus propios técnicos. E no tema dos crematorios hai moitísimos paralelismos con respecto ao que está ocorrendo coa planta de compostaxe. Houve opacidade na xestión dos crematorios, vostede nos dixo que iba a marcar unha distancia de 500 metros, logo quitoulle un cero e apareceron 50 metros de distancia, o cual, señor Louro, terá vostede que entender que é unha diferencia bastante salientable. Xa sabemos que vostede regulou, e así o dixo na radio, o tema dos crematorios para as zonas urbanas onde vostede vive, pero se esqueceu de regular os crematorios ou de pensar nos veciños que tamén viven en zonas urbanas como a Parda.
Outro punto en común que tamén se dá por caso da planta de compostaxe é o rexeitamento veciñal. Houve o rexeitamento veciñal a súa proposta, o seu texto que aprobaron para a modificación do plan xeral, e hai rexeitamento veciñal en canto a ubicación da planta de compostaxe, que non é un rexeitamento en canto a conveniencia de estudiar a implantación dunha planta de compostaxe en Pontevedra, senón a ubicación, que foi a condición que nos pusemos aquí alto e claro. E dixenlle ao alcalde, ojo con la ubicación. O noso apoio está condicionado a que a ubicación non se nere rechazo veciñal. E creo que o listado que lle leín antes de colectivos que están manifestándose en contra desa ubicación que non dá conveniencia dunha planta de compostaxe, creo que é un rexeitamento bastante salientable. Eu, de forma coherente, cumplín o meu compromiso cos meus compañeros e, se non se dá condición, non hai apoio. E, señor Louro, a responsabilidade do que fai mal o goberno non é da oposición. Vostedes agora tratan de desmarcarse dos seus socios de goberno porque hai preto eleccións municipais, pero, amigo mío, esas cousas había que pensalas en maio do 2011, cando vostedes fixeron alcalde este señor, aínda que non ganou as eleccións, pero vostedes o fixeron alcalde a cambio non sei de que, vostedes saberán de que. Eu intúo por que pode ser, pero, desde logo, os responsables do que fai mal o goberno ou do que non fai o goberno, desde logo non é do Partido Popular. Eso deberían saberlo vostedes. Ese é o problema. Por lo tanto, nos insistimos no punto ahora que traen a colación, de acordo que os informes jurídicos, imos a votar a favor, pero non se esquezan do regueiro de desastrosa xestión urbanística e da alarma social que están xerando vostedes, que xeraron cos crematorios e que ahora están xerando aquí na parroquia de Ponte Sampaio e que xa xeraron tamén no seu momento en Campañó, en Cerponzóns, en Marcón, incluso en muchísimas parroquias, porque vostedes traballan con total opacidade. É increíble que a día de hoxe o alcalde non me chamara para propoñerme a min ou para decirme que ubicación se estaba estudiando. Eu tuve que entrarme pola prensa de onde iba a ir a planta de compostaxe. Ainda que sei ben que vostedes, o seu grupo municipal, o sabía previamente antes de que rematara o ano 2014, pero non dixeron nada, pero o sabían, o sabían. Nada máis, alcalde, moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Algúnha outra intervención? Se non hai máis intervención, sometes o punto a votación. Votos en contra, ningún, abstención ninguna. Votos a favor, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, punto número 4, trámite de audiencia vista no procedimento polo que se incoa expediente de caducidade da concesión outorgada pola orde ministerial de data 13/6 de 1958 a Empresa Nacional de Celulosas S.A. ENCE, ratificación das alegacións formuladas pola Xunta de Goberno Local. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión do Pleno de Ordenación do Territorio, Infraestructuras, Obras e Servizos, na súa sesión do 23 deste mes, dictaminou favorablemente a proposta de acordo que consta no expediente coa abstención dos señores concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Mosqueira. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, este é un asunto que en principio ven derivado de unha sentenza xa firme do Supremo no que obriga a costas a costa do Estado a incoar o expediente de caducidade da concesión outorgada á empresa de celulosas, naquel momento fora en Celnosa. Ben, nesa execución da sentencia, o Ministerio entende que os motivos para incoar a caducidade que se fixaron na sentenza, pois se poderían ampliar e dar un trámite de audiencia para facer esta posibilidade de ampliar. Ben, o Concello de Pontevedra, os diversos servicios estudaron o asunto e fan unha proposta que supoñen que sea conocida por todos os grupos e na que basicamente, digamos, o que é un aspecto político pois o que quere é deixar claro que a postura clara e rotunda de que ENCE se ten que ir aí e que todos os motivos, todas as posibilidades que poida haber para acadar ese objetivo vanse usar. En este caso, o trámite de caducidade, un informe feito polos funcionarios aportando todas as
as outras posibilidades, a mellor que estaba na sentencia, para lograr recuperar a marisma de Lourizán, ese medio millón de metros cuadrados que están agora estropeados. Ese é o motivo desta máis. E nada máis por agora. Moitas grazas. Algúna outra intervención? Mentiros. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días. Bueno, eu tamén vou empezar por saludar aos veciños e veciñas que nos acompañan hoxe aquí neste pleno. E, bueno, tamén vou aproveitar que o Pisuerga pasa por Valladolid, claro. E antes de falar do tema que nos ocupa, quería decir algunhas cousas. Non, mire, señor Moreira, mire. Eu sei que usted busca o seu minuto de gloria, me parece fantástico que busque o seu minuto de gloria, non? Pero, mire, estes veciños que están aquí non terían por que estar hoxe aquí. Si están hoxe aquí é porque vostede e o seu grupo municipal apoiou a instalación dun vertedoiro en Pontevedra e votou a favor do protocolo para a instalación dun vertedoiro de lixo en Pontevedra. E non se escude vostede detrás de aquelo de que, ojo, que ya advertí que si había conflito vecinal, meu voto cambiaría, porque non é verdade. Non é verdade. Aquí hubo despois, cando xa había conflito veciñal en Campañó, en Verducido, en Alba, en Marcón, houbo unha moción do Partido Socialista que vostede tampouco apoiou. Por tanto, non engaña a nadie. E é evidente que, claro, sí que hai certo paralelismo co tema dos crematorios. Vostedes votan según lles convén. Pero según lles convén a vostedes, non os veciños, según lles convén a vostedes. Entón, aquí, ata de agora, os únicos que defendemos a non instalación dun vertedero de lixo no Concello de Pontevedra fomos o Partido Socialista. E iso ten que quedar bastante claro. Aquí, quen votou en contra do protocolo, fomos os socialistas. E quen truxe unha moción aquí para evitar que se firmase o convenio, fomos os socialistas. E non encontramos ninguna receptividade por parte do Partido Popular. Espero que agora, que estamos nestas eleccións, vostedes igual viren, non o sei, pero mire, hai que ser sinceiros cos veciños, hai que ser moi sinceiros cos veciños si queremos que os veciños que crean en nós. E dito todo isto, paso ao asunto que nos interesa hoxe aquí, que é o da caducidade. Os socialistas imos a votar a favor deste documento aprobado pola Xunta de Goberno en relación co asunto da caducidade. Este é un asunto que arranca lá por o ano 2004, non me acordo exactamente da data, creo que foi setembro ou outubro do ano 2004, cando unha asociación presentou o primeiro escrito ante o Servicio Provincial de Costas de Pontevedra solicitando que se incoase un procedemento de caducidade ou de recuperación dos terreos que ocupa o complexo industrial en base a unha serie de motivos, basicamente a incumprimentos do pliego de condicións da concesión e a unha alteración da finalidade do título. Ante a falla de resolución dese escrito, en febreiro de 2005, concretamente o 3 de febreiro de 2005, esa mesma asociación presenta un recurso de alzada contra a denegación da solicitude anterior, tamén por silencio administrativo. Por lo tanto, fai agora pouco máis de 10 anos que un grupiño de personas decidiron, ou se me permite, decidimos que o único xeito posible de facer as cousas era iniciar un procedemento judicial para que se recoñecese o dereito de todos os pontevedreses a que a administración cumplira coa súa función, que era vixiar porque se cumpriran as normas e as cláusulas establecidas no seu momento con motivo da concesión. E así se inicia un longo camiño xudicial non exento de atrancos, tanto por parte das administracións, e falo en plural, como incluso polos propios tribunais que fixeron en máis dunha ocasión de dique de contención. Sería moi longo de relatar, podíamos estar aquí toda a mañá falando das peripecias vividas, baste con decir que o propio Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, despois de ter o asunto prácticamente visto para sentencia, decide declararse incompetente
e remitir todo o asunto á Audiencia Nacional e obriga a asociación a comenzar de novo a tramitación, retrasando a resolución casi 2 anos. En paralelo, esa mesma asociación abre outros frentes, tanto frente á Pasteira como ante outras concesións adyacentes. E faino tanto pola convicción de que hai que facelo, porque hai que ver se es que están ali cumplen os requisitos das concesións, como tamén por razóns estratégicas, porque dende o primeiro momento decatáronse de que as administracións furtaban información nos expedientes administrativos. E por eso se decide ampliar o abano a todas as concesións das marismas de Lurizán. E o tempo foille dando a razón á asociación. Coa remisión de cada expediente administrativo se constataba que aparecían documentos que non figuraban noutros. E isto, a base de sumar, permitiu facer unha composición da situación como nunca se fixera hasta entón. E iso a coste de dedicarlle moito tempo e moitas enerxías. E quero engadir que os que furtaban a documentación eran todas as administracións, incluído o Concello de Pontevedra. E fixeron falta varios contenciosos para enterarnos da verdade. Sempre faltaba un papel ou un informe e nunca se mostrou moito interés por colaborar. Probablemente porque nadie se decataba da importancia do asunto. E incluso, por que non dicilo, se burlaban abertamente deses aventureiros que, según algún, se metían nun callejón sin saída. Iso son comentarios que se fixeron no seu momento. Incluso, ata fai ben pouco, algunhas formacións políticas e algúns medios de comunicación non prestaban moito interés a este procedimento. E agora, aquí estamos, aportando alegacións ante a que sexa probablemente a única alternativa para que Ence abandone a ría. E é unha auténtica paradoxa. Fai ben pouco escoitaba e sentía a displicencia e agora parece que algúns desos displicentes descubriron a penicilina. Pero pensar que a clave da situación actual é este procedimento é unha proba de que hai un descoñecemento do duro e arduo que foi o camiño para chegar a iso. A chave, a verdadeira clave de todo, parte dun anuncio que casi pasou desapercibido no boletín oficial da provincia de Pontevedra xa fai máis de 10 anos. Un anuncio no que se sacaba a información pública a solicitude de Ence para declarar a desafección dos terrenos que ocupa. Foi algo que se fixo con moita alevosía e certa nocturnidade, precisamente pola importancia que tiña. Este procedimento, que naceu case agochado, ten unha importancia vital para a empresa. O goberno do Partido Popular en Madrid, naquel momento, era consciente de que era a mellor forma de eternizar a presencia do complexo na súa ubicación, porque se trataba de declarar que os terrenos das marismas perderan o seu carácter e que eran irrecuperables, polo que se solicitaba a súa desafectación, pasando de ser dominio público marítimo terrestre a ter un carácter patrimonial, que podería ser vendido e incluso adquirido pola propia empresa. Fíxense a importancia do asunto, que se intentou colar de rondón. E fíxense xa que daquela o Partido Popular buscaba camiños para que o complexo se consolidase en Pontevedra, aínda que non se atrevían a tanto como se atreveron agora coa modificación da Lei de Costas. Iniciouse así un proceso farragoso, onde tampouco se dubidou en agochar informes, en embarullar o procedimento, ata tal punto que, ante as alegacións presentadas, que fixo a Administración? Pois, sencillamente, non resolver, deixalo quedar, coa esperanza de que o paso do tempo permitise proceder á súa resolución no sentido desexado pola empresa e polo Partido Popular. Como vostedes saben, a Administración está obrigada a resolver, pero ten a potestade de resolver casi cando queira. Así que, hábilmente, ante a presión social que se desencaderou, o PP decidiu deixar pasar o tempo e esperar o momento propicio. E, curiosamente,
outras administracións, incluído o Concello, non superou reaccionar. Mellor dito, non fixeron nada, deixando aberta unha porta moi perigosa. E de novo tivo que ser unha asociación, ao marxe das administracións, quen actuara solicitando algo tan sinxelo como unha certificación do silencio. E foi precisamente esa actuación a que obligou a resolver a administración denegando a solicitude de ENCE. E aí se lles cerrou a porta que eles tiñan aberta. Como ven, o asunto é moito máis enrevesado e foi moito máis complicado do que agora se pode expoñer nunha breve intervención. Centos de horas, moitos centos de horas dedicadas a ir pechando as portas que a propia administración íalle abrindo á empresa e, por outra banda, abrindo novas expectativas máis alá da oposición de palabra. O tempo e os anos acabaron dando razón a aqueles atrevidos e incluso despreciados que iniciaron unha loita seria e sensata para que a administración tomara en serio a cousa, que non era unha cousa menor. Para terminar, creo que todos deberíamos facer unha reflexión. Algúns daquelas persoas que iniciaron este procedimento, cando as cousas parecían máis complicadas do que xa eran de costumbre, algúns decían: estamos facendo o traballo que deberían facer outros. Estamos facendo o que lle corresponde á administración. E iso sí que hai que reprochalo. Si este traballo que iniciou unha asociación no ano 2004 se tivera feito dende o ano 1999, agora non andaríamos con estes apuros. Si desde o Concello, ademais de polemizar, se houbera aberto esta vía da recuperación dos terreos pola súa caducidade, esta situación estaría solucionada fai moitos anos. Eu espero que aínda non sexa tarde para solucionala e que as alegacións que presentamos, xunto cos que se presenten por outros interesados, tráiganos a boa noticia da recuperación das marismas de Lourizán. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Alguna outra intervención? Señora Bienpica? No. Pois entón sometemos o asunto. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, o primeiro que hai que salientar aquí é que a rapidez que se deu ao Concello de Pontevedra en contestar estas alegaciones, porque este escrito de Costas entrou o 7 de xaneiro e o respostaron o 23 de xaneiro. Isto contrasta notablemente con casos nos que unha simple información urbanística que poida pedir un veciño de Pontevedra pode tardar ao menos 8 meses, ou casos nos que unha persona que quera montar un negocio tarde máis de 2 anos en conseguir unha licencia. Por lo tanto, felicítolles por esta rapidez, pero sería desexable que se homologara para todos os veciños de Pontevedra que tardan tanto e tanto en conseguir unha resposta do Concello de Pontevedra. En conseguir unha resposta, que a veces xa non hai resposta. Ben, nós, en principio, non compartimos o contido destas alegacións, porque teñen consideracións unilaterais, son alegacións da Xunta de Goberno, é dicir, do BNG e do Partido Socialista, e nós, vostedes o traen aquí para que as ratifiquemos. Lamentablemente, nós non imos ratificar estas alegacións por varios motivos. Por unha serie de mencións que se fan aquí, que se traen a conto, por exemplo, se recorda un episodio no que, ao parecer, houbera un escape da empresa, houbera alarma social e tal. Eu recordo perfectamente como neste pleno nós quisemos coñecer a concreta resposta municipal do Concello de Pontevedra a este incidente, pero o único que nos atopamos foi a confirmación por parte da Concelleira de Seguridade de que aquel día se recibiran varias chamadas nas oficinas da Policía Local e recolleuse a versión do suceso facilitada pola compañía. Iso que quere dicir que ao final marchamos do pleno como chegamos. No Concello de Pontevedra limitouse no pleno a decir que coñeceu a versión empresarial do incidente ocurrido en Ence no mes de agosto do ano 2013, aquilo que derivara nunha, creo que unha desafortunadísima declaración do alcalde de Pontevedra contra os traballadores da factoría e unha inquietante advertencia da concelleira sobre o perigo que supón a actividade da fábrica na súa localización, referíndose ao terrible desastre nuclear ocorrido hai 27 anos na rexión ucraína de Chernobyl. Pero a verdade é que marchamos ao pleno coa conclusión de que nin houbo expediente por parte do Concello, o sea que tan grave non debeu ser a cousa,
nin análise das posibles actuacións a promover para minimizar o risco de que se sigan producindo ese tipo de feitos e, por lo tanto, o único que atopamos naquela xeira foi a pose habitual do BNG para sair nos medios de comunicación e contentar os seus acólitos. Nos solicitamos respecto ao alcalde de Pontevedra naquel momento para o cadro de persoal da fábrica porque son traballadores de Pontevedra e pedimoslle que se abstivera de realizar declaracións como as de que non imos resolver o problema do desemprego cos 200 traballadores de ENCE. Desde logo, isto non é a política que debe seguir un concello máxime con os datos de paro dos que logo falaremos máis polo miúdo que chegan casi ao 29%. Chama a atención tamén un relatorio que fan neste escrito de alegacións nos que mencionan unha serie de obras que se fixeron ilegalmente, pero eu me pregunto, cando un veciño, por exemplo, seguramente algún veciño dos que están aquí lle pudo ocurrir, un veciño de Ponte Sampaio, por exemplo, fai un galpón ou fai unha ampliación da súa casa, pois seguramente se atopa cunha orde do Concello na que lle paralizan a obra ou sanciona. Gustaríame saber que medidas adoptou o Concello, que expedientes de disciplina urbanística se incoaron, cal é o resultado. Aquí solamente se menciona un, e do mesmo non se menciona o resultado. E o que máis me preocupa destas alegacións é que vostedes se desentenden completamente da depuradora do Concello de Pontevedra. A non nos preocupa saber cal é a alternativa para que o caso de que se declare a caducidade da concesión da depuradora de Pontevedra. Din tamén que calquera actuación debe considerar prioritariamente os intereses da cidade de Pontevedra e da súa comarca natural e, polo tanto, o seu desenvolvemento urbanístico e potenciación turística. Eu me pregunto, e o emprego, onde está? Quen é o que define estas prioridades? Porque nós non concordamos con estas prioridades. Hai máis prioridades que estas. E, desde logo, aquí non aparecen por ningún lado. E logo tamén mezclan outra solicitude de caducidade sobre a que ninguén lles pregunta, pero que vostedes exténdense bastante nese informe. Por lo tanto, non compartimos o contido destas alegacións, non se contempla a necesidade de preservar o exercicio por parte da Administración Hidráulica de Galicia das súas competencias respecto ao servicio de depuración de augas residuais, prestado actualmente a través da depuradora de Placeres e do emisario submarino da marxa esquerda da ría de Pontevedra, de tal forma que se consiga garantizar a necesaria seguridade xurídica das citadas instalacións de mantenimento. Por lo tanto, dado que estas alegacións foron formuladas por vostedes unilateralmente, outra vez, sin consultar coa oposición, agora estén aquí para que ratifiquemos, e toda vez que a opinión do Concello xa deron vostedes, sin consultar coa oposición, pois, sencillamente, o que imos facer é abstenernos porque non ten sentido este paripé que fan vostedes agora aquí tratando de facer que podamos opinar na opinión do Concello cando xa non podemos opinar porque as alegacións están presentadas unilateralmente por vostedes. Por lo tanto, esta é a nosa posición nesta proposta e así o manifestamos e así votaremos nese sentido. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora Benpica, tenga la palabra. Gracias, señor alcalde. Yo también adelanto mi abstención por esas alegaciones. Entiendo que esas alegaciones es para que se vaya a ENCE. Yo supongo que todo el mundo lo que quiere oír es que ENCE se vaya, que ENCE no esté en la ría. Es una lucha que creo que en otros momentos sí que todos estaríamos de acuerdo, pero en el momento actual, pues efectivamente con la falta de empleo que tenemos, pues mi posición es que no nos podemos permitir perder más empleo. Pontevedra necesita ese empleo y que el gobierno local no es capaz de crearlo, pero por lo menos les invito a que no lo destruyan. Gracias. Muchas gracias, señora Bienpica. Señor Fernández, ten a palabra. Bueno, gracias, señor alcalde. É unha pena que se marcharan xa os veciños de Ponte Sampaio porque era para que tiveran unha visión global do asunto, non? E de que como vostedes poden decir unha cousa nun punto orden do día e a contraria no punto siguiente, non? Por exemplo, vostedes fai pouco dixeron, fai pouco non, fai no punto do orden do día anterior, falaron de que como era un informe técnico, ustedes iban a votar a favor porque era un informe técnico e ustedes non iban a estar en contra de lo que digan los técnicos del Concello. Pero cando chega outro informe xurídico tamén dos técnicos do Concello, este xa non lles gusta. O outro lle gustaba, este xa non. E aquí se van a abstener, pero es que é un informe feito polos técnicos do Concello. Este informe non está feito por ningún dos concelleiros do grupo de goberno. Está feito
pola asesoría xurídica. Nada máis. E este xa non lle gusta, o outro sí. É que usted ten uns principios como os de Groucho Marx, señor Moreira. Vainos cambiando co tempo según lle interesa. E así é usted moi pouco fiable. Si no punto anterior votou a favor, debería votar tamén a favor deste, salvo que se escondan outros intereses detrás, que eu creo que sí. Se esconden outros intereses detrás, políticos ou de outro tipo. Vamos a enfangar como fai usted. Políticos ou de outro tipo. Pero seguro que algún interés hai. Entón, claro, usted é tan pouco fiable que deberían saber os veciños, non? Mire, para aclararlle, tanto a vostede como a señora Bienpica. Aquí o que pasa é que hai unha empresa que ten unha concesión que remata no ano 2018. 2018. E que comprou as accións a un precio irrisorio porque remata no ano 2018. Pero hai outra cousa máis, e é que esa empresa e a empresa original firmaron un documento como cando vostede vai a alquilar un piso, firma un documento onde se compromete a cumplir unha serie de condicións. E se non as cumple, o botan. Se usted lle poñen, vostede non pode subarrendar o piso, e se o subarrenda, perderá o alquiler. E usted subarrenda o piso, pois votará non. Eso é a lei. Eso non é que votar a unha empresa, nin deixar de votar. É a lei, é cumplir a lei. Entón, parece que, eso ten que dicir a administración, parece que esta empresa incumpliu a lei. E se incumpliu a lei, como di o señor Moreira, ten que irse. Non é outra cousa, non é máis que eso, é simplemente o cumplimiento da lei, porque para eso nos damos as leis, para que as cumplamos todos, incluídos as grandes empresas que están instaladas nas marismas de Lourizán. E se a empresa alterou a finalidade do título, incumpliu a lei. Se a empresa cometeu un delito ecolóxico, incumpliu a lei. Se a empresa construiu máis do que podía construir, incumpliu a lei. E para iso hai unha sanción. Hai unha sanción que se chama caducidade, recuperación dos terreos. Esa é a sanción, pero non é o Concello de Pontevedra nin a asociación recurrente que nos vai a votar. O que pide a asociación recurrente é que a administración cumpla co seu papel e decida a administración se hai motivos para que se vaya ou para que non. Eu non podo entender que ningún concelleiro de Pontevedra este en contra de que se cumpla a lei. É que non o podo entender. Me resulta absurdo, vamos. E logo, escudarse en que, bueno, es que estamos en unha situación de crisis e tal. Hombre, non o sei. Eso a mí me parece absolutamente inadmisible. Eu son o primeiro que desexo que as cousas se fagan da mellor maneira posible. Con todo o respeto, con todo o cariño para todos os traballadores, incluídos, por suposto, os do complexo industrial. Pero eu son o primeiro que digo, aquí todo o mundo ten que cumplir a lei. Todo o mundo ten que cumplir a lei. Todos. Incluídos esos que nos levan amargando e incumplindo sistemáticamente e ríndose de nós. E como teñen cartos, se siguen rindo de nós. E iso non pode ser. Os pontevedreses temos dereito a que as administracións cumplan coa súa función. Todas as administracións, todas. E iso é o que se lles exige. E, polo tanto, me parece absolutamente inadmisible vir aquí a non apoiar un documento feito polos servicios xurídicos do Concello, onde o único que fai é recoller unha serie de cuestións para trasladar a esa administración e que a administración decida. Nós non decidimos nada, o gallá pudésemos decidir. Pero non podemos. Entón, claro, cando se vota unha cousa no punto 2 e outra no punto 3, pois é un pouquiño hipócrita, non? Entón, se queda moi ben cos veciños, pero é un pouquiño hipócrita. Entón, vamos a ser serios e vamos a defender os intereses e a legalidade. Moitas gracias. Moitas gracias, señor
Fernández. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, vou intentar ser extremadamente breve, non? A ver, isto obviamente son os posicionamentos políticos moi claros, non? Si os que anuncian a abstención, é obvio, non teñen, din que non teñen definido o seu posicionamento sobre ENCE, e polo tanto, pois non lle fan caso de informes, teñense. Bueno, pois é un posicionamento como outro calquera, non? Con respecto aí o señor Fernández, Tino, pois eu creo que como non estaba na corporación ten unha versión do que pasou con eso da, digamos, como se chame, non? A inutilidade, vamos, dos innecesariedade dos terreos, creo que ten unha versión un tanto deteriorada, non só eso, son que incluso algúns compañeiros del fixeron informes para eso, non? Algúns profesionais, e ademais se traballou neso, pero non creo que teña maior interés. E para rematar, o do señor Moreira, xa dixen antes, o señor Moreira ven así con esa ansia así, non, de convención electoral, e permítese cada alegría. Hombre, mire, se o informe fixo 23 de xaneiro, era un bo pleno, é porque daban 15 días. Do 7 ao 23, conta usted, con un festivo polo medio, pois daba 20. E o día 20, que o pleno non pudo vir, porque non estaba ainda rematado. Mire usted. E compara con outros expedientes, podíamos falar dos expedientes que se retrasan, e algún máis que se retrasarán, se siguen ustedes catrécola de pedir documentación que xa teñen, non? Teñen a conta xeral, non a miran, votan a favor, despois van a non sei onde, que tal, buscan, van a todas as fiscalías, tribunais, todo o que ha habido por haber, e claro, entretén aos funcionarios con, non, ocúpanse con, que teñen plazo perentorio, se piden a documentación en 5 días ten que mandala, deixan todo parado, e ten que deixar todo parado, pois mire, igual por aí empezábamos a reducilo, pero desde logo está usando unhas argumentacións que son de puro mitin, non? Pero non ten ningún soporte, non? Temos que soportar aquí, pois eso, o da, bueno, eu non quero falar o xexo, pero a planta de compostos, óbviase que usted votou a favor de que se abriu un período para que voluntariamente presentaran, verdad? Presentaran ofertas. E a Canicobo presentou unha. Non, no pleno, cando votamos o protocolo, iba como anexo eso, señor. Iba como anexo eso. E presenta voluntariamente a Canicobo, e ora a culpa é nosa, porque non sei que demais. Non, mire, que eso foi absolutamente transparente, votou usted a favor. E agora ven aquí a soltar un mitin. Bueno, pois solte, xa sabemos que estamos en un pleno. Eu comentaba ao alcalde cando viñamos para aquí que igual debía empezar o pleno dicindo, bueno, a ver se levamos con calma isto do que é período preelectoral non nos leva a decir moitas burradas. Bueno, ao final prudentemente non o dixo, pero despois, tal como se desenvolveu, está a desenvolver, pois é obvio que se non soltamos calquera cousa, dá igual que un razonamento vai ao contrario, se meu interés. Bueno, ceñámonos un pouquiño. É o que está claro neste caso é que non hai ninguna argumentación, simplemente o Concello fixo un informe que fixo a asesoría xurídica. Os xuristas, en todo caso, preocúpese por que o Ministerio ampliou, por que dou este trámite, que en principio dentro de Costa sabía que estaba frontalmente en contra. Dou e o Concello, pois mandou os funcionarios que fixeran o informe, fixo, e xa está. Ustedes non teñen claro, deben ser os únicos que non teñen claro se non, respecto a ENCE, e, pois, agora teñense, pois, totalmente lógico, pero xa está, non lle dei máis voltas, non invente plazos, non invente cousas rarísimas que non teñen nada que ver con isto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosqueira. Como non hai máis intervencións, sometemos o punto. Señor Moreira, ten a palabra. Brevemente, señor alcalde, chámame a atención que cando estaban os veciños na planta de compostaxe vostede non falou, nin vostede nin o seu compañeiro de pupitre, e agora, como xa non poden respostar, pois agora xa se lanza vostede. Pero isto é típico do BNG, o sea, cando hai que dar a cara non se dá a cara, e cando non están os veciños entón sí que se fala. Era un momento antes que falara vostede, que puderan falar eles tamén libremente, como creo que debería ser nun pleno dunha corporación democrática. Señor Mosquera, a mí me parece ben que sexan rápidos educando ese tipo de informes, pero tamén hai que recordarlle que para conceder unha licencia de obra hai 3 meses. Non sei se contarán cos dedos dunha man nos casos nos que se concede licencia de obra en 3 meses. Isto digo yo porque están os datos aí, vostedes coñecerán mellor que a min, nos que incluso para unha mera información urbanística, que explicar que tipo de solo é unha parcela, que eso, vamos, prácticamente xa hai plantillas feitas, que se tarden máis de 8 meses, e vostedes saben perfectamente que hai casos documentados nese sentido, e que nos casos que para abrir un negocio, pois que se tarden anos para abrir un negocio, claro, así non hai maneira de contribuir a xerar emprego. Por outra banda, din que o informe xurídico será
informe xurídico, pero eu leo algunhas alegacións que me parecen realmente moi pouco xurídicas. Hai unha, por exemplo, que di: os efectos negativos medioambientais son de patente incidencia supramunicipal, pois os padecen todos os concellos limítrofes e en xeral todos da Ría e da Bisbarra. Vale, pero cales son os efectos? Moi xurídico, non parece estar moi documentado. Ou incluso outra que xa leín antes, que decía que calquera actuación das administracións públicas na zona de referencia debe considerar prioritariamente os intereses da cidade de Pontevedra e da súa comarca natural e, polo tanto, o seu desenvolvemento urbanístico e potenciación turística. Que ten isto de xurídico? Pero quen opina isto? Porque ten algo de técnico xurídico? Non, isto é unha opción política, que creo que é un informe que pode ser unha consideración política, pero non o vexo moi xurídico. E insisto, o que máis me preocupa, o que máis nos preocupa, é que vostedes alegan contra a caducidade dunha concesión dunha depuradora do Concello de Pontevedra, que ora xestiona a Xunta de Galicia, pero me preocupa cal é a alternativa que vamos ter para a depuradora, se hai que levántala de aí, porque creo que é un problema gordo, que claro, vostedes deixarán para o que este entonces gobernando, pero que é un problema gordo realmente, no que deberíamos falar en serio, non? E por outra banda, señor responsable, portavoz, viceportavoz, non sei que do Partido Socialista, non son eu quen o considera vostede membro irrelevante do goberno, son os seus socios de goberno. Por outra banda, pareceme de moi pouca lealtade cuestionar unhas decisións que fixo o goberno de Pontevedra co alcalde Lores, pero no que estaba o seu partido tamén gobernando. Pareceme unha deslealtade de cara aos seus compañeros que o antecederon ocupando un escaño de concelleiro no Concello de Pontevedra. E, por lo tanto, vostede dixo públicamente que vostede foi abogado da asociación ecoloxista que levou este tema en iniciación, pero hoxe non estaba vostede aquí falando como abogado, debería estar falando como membro do goberno. O que si hai que facer é que se un está no goberno non é solamente para cobrar a fin de mes. Eu creo que hai que ter un pouco de lealtade cos seus socios de gobernos, e se non, amiguiño, telo pensado no 2011 cando vostedes pactaron co BNG para facer este señor alcalde. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora Bienpic, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. Bueno, evidentemente siempre hay que respetar la legalidad, eso está claro. Yo nunca diría que se haga algo ilegal, me parece que sobra decirlo. Son posiciones contrapuestas, punto. En eso consiste la democracia. Ustedes se posicionan en una cosa que es totalmente respetable y yo en este caso lo hago en otra. Antes hablaba de que era un grupo minoritario, que en ese momento eran como los... En este caso yo soy la única persona que se ha posicionado. Insisto, es por el trabajo, por el empleo. No podría hacerlo de otra manera. Hay que ser consecuente y coherente. Creo que es un principio, pero bueno, si hay sentencias que dicen que se tiene que ir, respetaremos la ley y desde luego nos quedaremos todos contentos. Pero evidentemente creo que nunca he jugado con esa ambigüedad y lo seguiré haciendo. Creo que Pontevedra necesita que alguien, desde luego, luche por ese empleo que nos sobra. Si hubiese otras alternativas, por supuesto las estudiaremos y las analizaremos y las apoyaremos. Gracias. Moitas gracias, señora Bienpica. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra ningún, abstencións 11, votos a favor das alegacións 13, apróbase por maioría 14. Apróbase por maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto seguinte. Punto número 5, ordenanza reguladora de administración electrónica do Concello de Pontevedra, aprobación inicial. Señor secretario, ten a palabra. Este asunto foi dictaminado favorablemente na Comisión Informativa de Persoas e Recursos Humanos que tivo lugar o presente mes por unanimidade dos seus membros presentes. Moitas grazas, señor secretario. Señor García Lejísima, ten a palabra. Bo día a todos e todas. Simplemente unha breve intervención para indicar que esta ordenanza é necesaria no proxecto que se está a levar a cabo da sede electrónica no Concello. É un instrumento que necesita publicitarse e que recolle fundamentalmente o que está contemplado na Lei 11/2007 e o seu regulamento.
Nada máis, gracias. Moitas grazas. Algúna outra intervención? Se non hai intervención, somete o punto a votación. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 6, nomeamento de representantes suplentes do Concello na Comisión de Deslinde entre os centros municipais de Pontevedra e Outeiro. Ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local. Señor secretario, léanos aí. A proposta tamén foi dictaminada favorablemente na mesma comisión informativa por unanimidade dos presentes naquela. Ben, polo tanto, sométese o asunto a votación. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao apartado de mocións urxentes. Vale, que está a primeira. Moción urxente do Partido Popular referida ao arranxo tamén urxente do acceso ao garaxe número 11 da rúa Blanco Porto. Ten a palabra o señor César Abal. Muchas gracias, señor Maduro, señor Lores. Quiero decir que nadie le va a decir a la oposición lo que debe o no debe decir en el máximo órgano de representación municipal como es el Pleno del Concello de Pontevedra. En democracia, la oposición pregunta y fiscaliza y el Gobierno responde. Utilizar un pleno para no rendir cuentas ante los vecinos es propio de regímenes bolivarianos y chavistas, no es propio de un gobierno democrático ni de un país democrático. Estamos aquí para hablar de los problemas de los vecinos, no para hablar de nuestros problemas. Hoy aquí había más de un centenar de vecinos en este pleno y ustedes obviaron sus problemas. Estamos aquí para servir, no ser servido, no sé si lo han olvidado. Yo desde luego estoy para servir. Y señor Fernández, si usted se cree la intervención que realizó respecto a la planta de compostaje, lamento que no esté presente, no debería permanecer ni un segundo más en ese puesto. De hecho, debería quedarse donde está ahora mismo. Respecto a la moción que traemos hoy para el arreglo urgente del acceso al garaje de los vecinos de Blanco Porto, el número 11. Este es un claro resumen de la improvisación de este Gobierno. Una reforma que la anunció el señor Louro en septiembre del 2013 y anunció que estaría terminada antes de finalizar el año 2013, como le indico hoy en la moción, señor Louro. Para sorpresa de todos los vecinos, termina el año 2013 y solo tiene rematado 2/3 de la calle. No quiero decir nada de los aparcamientos, de la mentira que le dijo a los comerciantes de que tiene que estar obligatoriamente en el lado derecho. En una vía de carril único sabe usted perfectamente que puede estar en cualquier lado. Tuvieron que esperar 10 meses, los vecinos tuvieron que esperar 10 meses por su falta de improvisación y coordinación y falta de cualquier tipo de organización. Tuvieron que esperar 10 meses para que se reanudaran las obras. Para sorpresa de todos los vecinos, destrozan parte de la zona hecha, continuaba más de la mitad de la calle, la tienen que destrozar y hace misteriosamente un asfaltado gratuito. Nosotros, ante esas declaraciones que nos dejaron bastante sorprendidos, le pedimos por registro municipal el 19 de noviembre del 2014, le pedimos copia del documento en el que autorizaba o habilitaba a la empresa adjudicataria ese supuesto asfaltado gratuito. Como usted sabe, según el artículo 77 de la Ley de Bases del Régimen Local, tienen 5 días naturales para darnos entrega de ese documento. Han pasado más de 100 días y no ha hecho entrega de ese documento, señor Louro. Esa es la democracia de este Gobierno. Para más INRI, esa calle se finaliza y no se instala en ninguna papelera. Pero hay un problema mayor y los vecinos de número 11 que hoy están aquí presentes lo conocen bien. En su acceso a su garaje se producen unas obras, se destroza parte de su acceso, se realiza el vial y no se le adecúa ni se le decenta el acceso a su garaje. Pidieron por escrito, solicitaron por escrito el acondicionamiento del acceso a su garaje, no tienen respuesta por parte del señor Louro, tienen que recurrir al señor Lores
y por escrito le dice que es competencia suya y usted sigue a día de hoy sin darle solución a estos vecinos. Y lo de rehacer y deshacer las entradas a los garajes, a los comercios, es algo que han hecho ya en varios viales de esta ciudad. Yo, como no sé si usted es incompetente o no es competencia suya, pues también le ruego al señor Bará, que últimamente está muy activo y va a actuar en el perímetro de las zonas de Blancoporto. Acaba de anunciar que va en la calle de la Peregrina y calle Sagasta, va a quitar los jardines, pues que aproveche, ante la incapacidad del señor Louro, aproveche y le dé solución a estos vecinos. Me da igual si es competencia del PSOE o es competencia del BNG. Los vecinos no les importa eso, los vecinos quieren soluciones. Y llevan ya casi un año esperando por soluciones. Y por favor, esta moción es en positivo y la propuesta de acuerdo es el arreglo urgente del acceso al garaje del edificio número 11 de la Rúa Blancoporto, garantizando además la seguridad de los viandantes. Y recordamos que estamos en una zona en torno de colegio donde pasan a diario muchísimos niños. Nada más. Moitas gracias, señor César Abal. Señor Louro, ten a palabra. Bueno, gracias, señor alcalde. Chama a atención a intervención do portavoz para estes asuntos do Partido Popular. Eu que teño que decirle, señor concelleiro do Partido Popular, é que o Goberno, e particularmente quen lles fala como responsable de urbanismo e de obras urbanas, está ocupado neste asunto. E lamento profundamente que o grupo do Partido Popular se comporta como un grupo aproveitado. Nós estamos ocupados en resolver o asunto e vostedes están intentando aproveitarse dunha situación para intentar conseguir media dúcia de votos, pero que os sitúa nun campo de irresponsabilidade impropio de xente que supostamente quere optar á gobernación da cidade. Penso que esta foi unha moi boa obra, señor César Abal, unha obra que é unha boa acción de goberno e estamos pendentes de uns flecos de carácter técnico que derivan da execución e da boa execución desta obra. É certo que as obras en Blancoporto fixéronse en dous tramos, fixéronse moi ben, porque os veciños de Blancoporto están moi satisfeitos coa actuación que ali se fixo, e hai que decir algo máis. Os veciños de Pontevedra están moi satisfeitos co que ali se fixo, como están satisfeitos co que se fixo noutro montón de obras que puxemos en marcha e que humanizamos calles e que as cousas están bastante mellor do que estaban. Estamos pendientes... Un momento, por favor. Mire, ustedes estuveron calados cando falou o señor César Abal. Pois agora está falando o señor Louro e estén ustedes caladiños, por favor, porque así non hai forma, Bueno, bien, vale, pois, pero despois xa o aclarar quen sexa, pero non se pode interrumpir. Fagan un favor, ande. Por lo tanto, guarden silencio. Señor Louro. Gracias, señor alcalde. Eu teño moita paciencia, non... E teño, ademais, boa voluntade e voluntad política para resolver os asuntos, resolver os problemas. E hai quen ten xustamente a contraria, porque parece que teñen outro labor e outro traballo encomendado. Hai que decir que os técnicos municipales teñen intervencións precisas para resolver no marco do ordenamento xurídico e normativo vixente ese problema, esa dificultade. E eu, señor Abal, o que lle pido é colaboración e non se comporte como un grupo aproveitado, porque as decisións políticas están todas tomadas, e agora o que hai é unha cuestión estrictamente técnica e corresponde aos técnicos decir como se resolven e como se poden resolver.
non me corresponde a min. A decisión política está tomada e o que hai que facer é resolver un problema puntual, estricto, puntual, estricto. Eu falei cos veciños en máis dunha ocasión. Visitei a zona en varias ocasións tamén. Por lo tanto, ninguén me pode decir, señor Abal, señor Moreira, quen está máis preocupado e máis ocupado neste asunto, se vostedes ou eu. Eu para resolvelo e vostedes para aproveitalo. É lamentable que o Partido Popular vos ande desta maneira, e que os leve a un volumen de contradicións inmenso, e creo que mal camiño, señor Moreira, mal camiño. Non está vostede ben orientado, porque ali onde se move algo, ali quere estar vostede para intentar arrancar catro votos, confundindo aos ciudadanos, confundindo a xente. Pero mire, 4 votos son 4 votos, e a ciudad é outra cousa, señor Moreira. Teña presente isto sempre. Nada máis e moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor Moreira. Algúnha outra intervención? Señora Bienpica, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Adelantar mi voto favorable porque, bueno, evidentemente, señor Louro, está claro que la obra tan buena no fue para que esté aquí esta gente solicitando ese arreglo. No debe ser tan difícil ese arreglo. Lo que tiene que hacer es pedirle celeridad a los técnicos y creo que con eso se arreglarían muchos problemas. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Señor César Abal. Mire, señor Louro, no estamos aquí para aprovecharnos de nada. Estamos aquí para dar soluciones a los problemas de los vecinos. Y para los vecinos del número 11, Blanco Porto, el mayor problema que tienen es el acceso a su garaje. Estamos aquí para darle solución a sus problemas, no para hacer política. El 19 de noviembre le pedimos por escrito, la información por la cual usted solicitó a la empresa que hiciera gratuitamente ese asfaltado. Más de 100 días después, no nos ha entregado esa copia del documento. 100 días le dimos de margen antes de traerlo a pleno. Esa gente lleva esperando más de 100 días. Esto es aprovecharse la situación, señor Louro. ¿Usted cree que esa es manera de hacer política? Y mire, muy bien no se debieron hacer las obras. Yo no estaría contento de esa actuación. Cuando tuvo que hacer un reasfaltado en menos de 10 meses y cuando tuvo que deshacer parte de la obra hecha en el segundo tramo. Muy bien nos tuvieron, señor Louro. Nada más. Mira, antes de someter o asunto a votación, o señor secretario quería facer unha aclaración sobre o texto do acordo, non? Sí. Gracias, señor presidente. Pois o que quería sin presulgar en absoluto o fondo do asunto, que tal e como está proposta non se debería de votar neste sentido. A ver se me explico. O sea, o pleno non é competente para determinar por si mesmo o arranxo dunha obra, o exercicio dunha obra, sino que lle corresponde ao goberno municipal e a competencia da Xunta de Goberno. E así mesmo tampouco se sabe cales son os términos deste arranxo, si é posible ou non por a consecuencia de unha responsabilidade patrimonial, etc. É dicir, co que quero sinalar e que máis que este acordo, como moito que se podría adoptar é solicitar do goberno municipal a incoación de expediente destinado a comprobar e, no seu caso, resolver o arranxo urxente de tal. Non sei se me... Sí, creo que se sobreentiende la moción nuestra cuando pedimos en la propuesta de acuerdo arranxo urxente en el pleno, se lo pedimos a los políticos para que insten a los técnicos municipales, obviamente. Pero para que incoen un expediente destinado a ver si procedería se procedería ese arranxo urxente, non adoptalo agora mesmo aquí. Bien. Sí. Palabra. Está ben, mas... Señor Louro, ten a palabra. Señor alcalde, a moción está nos términos en que está e nos términos en que está hai que votala. Si procede votala, e se non procede votala, non se vota esta moción. Un gran demócrata, señor Louro. No le da solución a los problemas de los vecinos, lo que dije antes. Señor secretario. A ver, se pode presentar unha proposta alternativa
poden presentar enmendas á propia moción. Calquera concelleiro pode presentar unha emenda á súa propia moción, non a outras. Entón, a emenda sí que sería o primeiro que habría que votar, a non ser que sean emendas in voce e que se poden admitir polo propio... Eu non lle vexo francamente problema, é o propio autor da iniciativa. Vamos a ver, modificamos o texto da proposta no sentido que suxeriu o señor secretario e o votamos. Bueno, é unha emenda en boche do texto, sí, no sentido que propuso o señor secretario. O aceptamos e formulamos o texto da emenda nese sentido, se é máis acaído así. A ver se así, como recitou o señor secretario. Hombre, se supone que si se trata de agilizar los trámites, sí, que se acorde instar a Xunta de Goberno para que se estude e incoe correspondiente expediente para buscar unha solución ao problema que teñen os veciños do garaxe número 11 da Rúa Blanco Porto, garantindo a seguranza dos viandantes e a entrada dos residentes a dito garaxe, como ocurría antes de que o señor Louro fixera esta obra. Isto non o meta, pero xa nos entendemos. O secretario está preocupado por este tema. Por eso eu dixen que o aclarara, porque entón, preocupadísimo tampouco estou. Bueno, algo preocupado está. Home, vamos ver. Entón, a ver, o que eu dicía, non pode o pleno directamente acordar o arranxo, primeiro. En segundo lugar, eso é razón de forma, pero por razón de forma de competencia, de órgano, non de fondo, eu xa non entro. En segundo lugar, por razón de fondo, tampouco se saber se procede ou non dito arranxo. Antes deso, habería que incoar un expediente no que os técnicos municipales digan se é responsabilidade ou non do Concello, porque ao mellor tampouco procede, non estou presulgando nada, ao mellor tampouco procede ese arranxo. Pois o señor director da obra tería que informar, lógicamente. Señor secretario. O que digo é que se incoe ese expediente destinado a comprobar si procede ou non procede finalmente a adopción de tal acordo. Que o expediente pode acabar dicindo que non. A ver. Señor alcalde, hai unha moción que está redactada nos términos determinados. Pode ser emendada a moción? Claro que pode ser emendada. Se pode ser emendada a moción... Pode ser emendada polos propoñentes. Polos propoñentes, moi ben. E eu, como ponente, podrei admitir ou non admitir esa emenda. Tamén é verdad. Vale. É dicir, non é o ponente. Non é o ponente, non. Este asunto, é dicir, trasladar estes técnicos municipales, os técnicos municipales é que xa están. E eu dixen na miña intervención, están intentando resolver este asunto. Obviamente que hai cuestións patrimoniales, por eso o asunto está como está. É dicir, é que... Pois non tendrán conveniente votar a favor, entón. Se hai enmenda, presenten a enmenda, e eu, como ponente, vou a decir non a esa emenda. Pero que vostede non é o ponente, señor Louro, que somos nós. Vamos a ver. A emenda se formula nos seguintes termos, co seguinte texto, que se insta a Xunta de Goberno local para buscar unha solución aos veciños do garaxe Blanco Porto número 11, garantindo a seguranza dos viandantes e a entrada dos residentes a dito garaxe. Esos son os termos da proposta tras que nós somos ponentes. Gracias. Non hai que olvidar tampouco outra cousa. Estamos falando por urxencia. O sea, a urxencia que ten que admitirse agora mesmo. Isto non estivo ni siquiera dictaminado por ninguna comisión informativa. Entonces, se admite a urxencia dunha moción que chega ex novo, pues, por urxencia tamén se pode aprobar a esta nova modificación. Pode repetir a emenda para que nos quedara claro por si cumple os requisitos que a Secretaría propón. Veña. Venga, va. A ver, o Pleno do Concello de Pontevedra insta a Xunta de Goberno a buscar unha solución para o problema que teñen os veciños do garaxe número 11 da Rúa Blanco Porto, garantindo a seguranza dos viandantes e a entrada dos residentes a dito garaxe. Eses son os textos. Se o queren aceptar, o aceptan desta forma ou doutra forma. Pero non vexo eu moita intención de solucionar o problema dos veciños, inda que sean 4 ou 6, señor Louro. Pode votar. Non, o señor secretario non está de acordo. Non quero ser protagonista desto, pero instar a buscar unha solución
é un término político, é unha cousa que vostedes poden votar desa maneira, perfectamente propoñela, como queiran, pero o que dicía era, no término inicial do que eu propoñía era, se o que queren é que arranxen esa rampa en concreto, instar expediente destinado a comprobar se procede ou non procede. Eso, pois eu que sei, bueno, non sei por que lle contesto. Bueno, entonces o que tenía que proceder, pero é distinto ao que está propoñendo o señor Moreira, que mantén o mesmo. Estamos diante dunha cuestión que pode ter un tinte simpático, é dicir, de que un grupo municipal inste a un servicio municipal a que faga non sei que, senón, insta ao goberno. Por lo tanto, inste vostede ao goberno, para que o goberno faga o que vostede cree que debe facer. Pero que acabo de dicir, hombre, instar a Xunta de Goberno local. Yo, desde logo, claro, non me extraña que os veciños odien os políticos, porque con cousas como esta que están vendo aquí, desde logo é normal que perdan o encanto pola política, sinceramente, señor Louro. Se queren apoiar eses veciños, apoian, e con este texto ou con outro. Pero non vexo moita intención, a verdade, Está como la redacta el secretario, tenemos que votar por favor. No vamos a votar a favor. Vale. A ver, señor secretario, cuestión de orden. Nos podemos formular unha emenda in voce no este acto, a nosa moción, que está admitida por vía de urgencia, porque se aceptou urgencia nada máis iniciar. Ya estamos diciendo que sí, que se está, votemos, se acabou o conto. Votemos, veña. Señor... Vamos a votar en contra. Ustedes van a votar en contra. Bueno, ¿algunha intervención máis? Sí, vamos a ver, nós estamos absolutamente convencidos e temos plena confianza en que o señor Louro está facendo todo o que ten que facer e non vamos a votar co que diga o señor Louro. Podíamos votar en outro sentido, pero non o vamos a facer. O asunto a votación coa emenda. Coa emenda, vale, pois sometes o asunto a votación coa emenda presentada, que xa foi lida varias veces. Votos en contra 14, abstencións ninguna, votos en favor 11, rexeítase por unanimidade, perdón, por maioría. Pasamos ao seguinte punto, moción do Grupo Municipal do BNG respecto da conmemoración do 8 de marzo. Dase por aprobada a urxencia. Alguna señora Fouces ten a palabra? Sí, bo día. Gracias, señor alcalde. Levamos celebrando o 8 de marzo desde 1911, xa van alá 104 anos. E foron as movilizacións feitas ao redor desta data as que obrigaron ao poder político a mudar algunhas cuestións de xénero. Comenzouse pedindo o dereito ao voto e a ocupar cargos públicos, demandábase tamén o dereito ao traballo remunerado, ao fin da discriminación laboral e ao ensino. Precisamente foi o 8 de marzo de 1910 cando a Gaceta de Madrid publicaba a orde ministerial que permitía por primeira vez a matriculación das mulleres nas universidades sen o permiso expreso do Consello de Ministros. A loita é longa e é dura e as primeiras reivindicacións obreiras foron incorporando pouco a pouco outras como a emancipación feminina no ámbito sexual, do matrimonio, da Igrexa e, como non, do capital.
Foron gañándose batallas e conquistáronse dereitos básicos. Pero debemos permanecer sempre alerta, dispostas a defenderlos, porque hai unha tendencia perversa a retroceder e desandar o camiño. Como acontece hoxe co dereito ao aborto libre, que despois de ter alcanzado un marco legal que garantía unha maternidade planificada por nós mesmas, tentaron chapodalo. A resposta foi tan contundente que o goberno do PP recuou, arrasando ao propio ministro e deixando en evidencia aos representantes do PP que o apoiaron nos parlamentos, nas corporacións locais, etc. A loita continúa. A caverna ultracatólica que habita no PP pide un sacrificio e, como non, os dereitos das mulleres volven ser moeda de cambio, esta vez as mulleres máis novas. As mozas, a partir de 13 anos, poden casar, ter relacións sexuais, someterse a cirurxías estéticas agresivas e irreversibles, tomar a pílula poiscoital ou traballar libremente e sin consentimento de ninguén. Pero non poden interromper un embarazo involuntario. Poden decidir ser nais, pero non poden decidir non selo. Son seus titores legais os que toman a decisión por elas. Sen ter en conta se representan unha amenaza para a vida desas mulleres, porque as familias que non protexen as súas fillas existen e as leis son as que deben protexelas precisamente desas familias. A inmensa maioría das mozas que deciden abortar contan cos seus pais e sobre todo cas súas nais para facelo. E por sorte, a inmensa maioría das familias apoian a decisión, incluso as católicas de misa diaria. Son casos extremos onde as mulleres máis novas rexeitan a familia e deciden afrontalos soas. Que vai ser delas? Pois acudirán á clandestinidade poñendo en perigo a súa vida e vivindo unha experiencia traumática inesquecible. Unha boa educación nas aulas é o mellor anticonceptivo, no sitio dos crucifixos e rezos que volven a as escolas. Debemos estar xuntas nesta reivindicación, por xustiza e por compromiso cas mozas que non poden pagar as débedas que certos dirixentes políticos teñen ca Igrexa Católica. Temos que defendelas, se cabe, con máis contundencia que até agora. As mulleres temos que traballar 80 días máis para percibir o mesmo salario e a fenda salarial vaise ensanchando desde o 2008. Introdúcese no PIB a prostitución, pero non o traballo doméstico. Todo isto está pasando sen o noso permiso. Están quitándonos o noso traballo, a nosa liberdade e os dereitos conquistados. Estamos dispostas a dar permiso para que aconteza outro retroceso? Hoxe hai unha nova oportunidade para non permitilo. Por iso, o Grupo Municipal do Menegá solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: exixir do Goberno do Estado español a paralización da reforma da Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e de Interrupción Voluntaria do Embarazo e manter o dereito a abortar libremente sen precisar consentimento algún ás mozas que así o decidan, así como traballar nas políticas necesarias para eliminar a fenda salarial e a discriminación laboral. Moitas gracias. Gracias, señora Fouces. Señora Román, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día, concelleiros e concelleiras. En primer lugar, quero expresar o malestar do Grupo Municipal Socialista polo xeito de presentar esta moción sin tempo e sin forma. En canto ao contido, comparto o análisis que se reflite nesta moción, porque as mulleres ao longo da historia levamos unha gran trayectoria para defender os nosos dereitos básicos que aínda en pleno século XXI non acadamos. Dereitos como igual traballo, igual salario,
a presencia da muller en cargos de responsabilidade tanto nas empresas como todavía na política é un longo etcétera. Por lo tanto, o Grupo Municipal Socialista vai votar a favor e lembrando que en aras de acadar os plenos dereitos das mulleres compre consensuar e camiñar xuntas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Román. Señora María José Teso. Fai estragos. Bo día, señor alcalde. Bos días. En primeiro lugar, teño que dicir que me sinto insultada como muller. A señora concelleira non tuvo nin a deferencia de reunirse cas concelleiras do resto da corporación para facer unha declaración institucional conxunta. Non sei moi ben se é porque non fixo ela esta moción, que está firmada polo señor González. Será que no seu partido, o BNG, que presume moito de igualdade, o mellor non lle permitiron á concelleira de Benestar firmar a súa propia moción. Non o sei. Está claro que esta moción está feita para que cos insultos que nela se reflicten de cara ao Partido Popular, que, cousa moi característica no BNG, dedicarse a insultar e non aportar nada, a votemos en contra, pero non hai peor cousa, señora Fouces, que para conquistar a igualdade plena da muller se manipule políticamente as persoas e os seus dereitos. Son incapaces vostedes de facer unha defensa limpa do que supón o traballo da muller e recurren ás mentiras e manipulacións. E é tanto así que ata hai uns minutos nin tan siquiera tiñan presentada a moción. Hai 3 días firmaron e aceptaron unha moción conxunta e hoxe traen aquí unha moción partidista e inútil respecto da igualdade. Pero como non estamos aquí para facer demagoxia con algo tan importante como a igualdade, nos propoñemos facer unha declaración conxunta e para que vostedes non poñan ningún inconveniente, propoñémoslle que esa declaración conxunta sea que votaron vostedes, todos os grupos políticos, hai 3 días no pleno da Diputación. Moitas grazas. Por suposto, a súa vamos a votar en contra. Moitas grazas, señora Teso. Señora Bienpica, ten a palabra. Moitas gracias. Ratifico lo que han comentado mis compañeras. Señora Fouces, he recibido esta moción a las 11:05. O sea, es que ni me dio tiempo a leerlo. Tengo muchas otras cosas que he tenido que defender, que he tenido que preparar, y me parece lamentable, sabiendo además que usted es una persona de consenso, que en este momento se nos haya, ninguneado de esta manera. Usted el otro día me dijo en el pleno que había tenido un mal día. Hoy yo se lo digo a usted, ha tenido un mal día. Un modo muy desconsiderado y además por algo tan lógico como defender unos derechos de las mujeres por una declaración institucional por el día 8 de marzo. Eso en primer lugar. Lamento que no se nos haya tenido en consideración y lamento no haber podido aportar nuestro. Yo creo que he sido una de las personas que este tema quizá le haya también llevado a un límite insospechado en mi figura como concejal. He tenido en su momento que votar en contra de una ley que efectivamente se demostró que no era la querida, tuvo que dimitir. Y hoy de nuevo nos encontramos con esta tesitura. Igualdad salarial, por supuesto. Yo he trabajado 10 años en una empresa privada y siempre he cobrado menos que mis compañeros. ¿Que hay que cambiarlo? Por supuesto, lucharemos por ello. Pero vuelvo a lo mismo, me hubiese encantado que por lo menos hubiese tenido en cuenta nuestras opiniones, nuestra consideración. Y por último, les diré, y aprovechando ese Día de la Mujer, 8 de marzo, el señor Moreira no se ha dirigido hacia mí desde el 19 de abril del 2014, que fue la fecha en la que yo dejé el Partido Popular para pasar a ser concejal no adscrita. Y quiero, he participado en los concellos a través de muchas mociones, de propuestas, e insisto, ni siquiera se dirige a mí. Es una estrategia, una táctica, yo creo que no tiene justificación posible. Y le voy a hacer una pregunta directa y exijo una respuesta directa. ¿Porque soy mujer? ¿Porque no entiendo las cosas? Desde luego, yo creo que si lo que quiere es confirmar a los ciudadanos su arrogancia y desprecio contra las personas que toman otro tipo de posturas, que van en contra de sus intereses, pues creo que lo está consiguiendo. Gracias.
Moitas gracias, señora Bienpica. Señora Fouces, ten a palabra. Bueno, está claro que estamos en campaña e que os nervos ás veces nos fan cometer erros como intentar utilizar calquera cuestión para sacar a cabeza. Eu lamento que só o BNG teña presentado unha moción ao respecto do 8 de marzo. Isto non é unha moción da concelleira, é unha moción do Grupo Municipal do BNG. E, señora Teso, tena que asinar o portavoz. Non o sabe. Tena que asinar. Todas as nosas mocións van asinadas polo portavoz municipal do Grupo do BNG, que é o señor Raimundo González. Por lo tanto, non creo que esta sexa de menor rango e teña que ser asinada pola concelleira, ten que ser asinada por o portavoz do noso grupo parlamentar. A día en este momento, de todas maneiras, se a gran disputa é esa, eu agardo que cheguemos a acordo. Non é a primeira vez que se presenta unha moción casi na entrada do pleno. Non é a primeira e probablemente non sexa a última. Pero se esa é o gran problema que ten a moción, pois a verdad, dámonos por satisfeitos. Creemos que efectivamente as cousas moitas veces estamos un pouco atropelados polo día a día e non facemos as cousas pois cos previos necesarios, pero si ese é o problema, eu creo que tampouco é para pensar que estamos ante unha situación extraordinaria. Nada máis. Se non hai máis intervención, señora Teso. Non, solo, vamos a ver, o problema non é que vostede firme a moción ou non, señora Fouces. Vostede pode firmala se quere. Que non lle deixen xa outra cousa, pero non me preocupa, é a vostede que non lle deixen, vale? Eu firmei algunhas, non sei que problema teñen vostedes. A igualdade, está claro. Bueno, nada, un pequeno comentario, xa que en Dubai non están en campaña, podía terlle enviado o texto ao señor alcalde, no discurso podía, que ali a muller defendena moitísimo. É unha penita. Non digo nada máis, moitas grazas. Non, sométese o asunto a votación. Votos en contra da moción. 11, abstención ninguna, votos a favor 14, apróbase a moción por maioría da corporación. E pasamos ao punto seguinte, tamén moción urxente, que se considera tratada por unanimidade, moción do Grupo Municipal de BNG ao respecto do tratamento da hepatitis C. Ten a palabra a señora Fouces. Aquí vai outra moción asinada por o portavoz do BNG, Raimundo González Carballo, como procede nestes casos. É unha moción presentada a respecto do tratamento da hepatite C. A enfermedade hepática causada polo virus da hepatitis C constitúe un grave problema de saúde pública. Calcúlase en cifras do Ministerio de Sanidade, Igualdade e Asuntos Sociais que unhas 700.000 persoas son portavoces deste virus no conxunto do Estado español. Desde o 2014, a Axencia Europea de Medicamentos aprobou o uso de novas terapias de antivirais de demostrada eficacia que quedan a disposición dos facultativos para ser prescritos nos casos que determine o criterio médico. Por primeira vez, no Sistema Nacional de Saúde se rompe este principio e un medicamento ve limitada a súa prescripción médica por cuestións de prezo. Isto inicia un novo tempo para a sanidade pública descoñecido até o de agora, que no futuro se pode volver a dar con outras doenzas, tal como advirten numerosos colectivos médicos e aínda máis agravado polo impacto do Tratado do Libre Comercio entre Estados Unidos e a Unión Europea que favorece a liberalización e privatización do sistema sanitario. A propia Organización Médica Colexial, a través dun comunicado, defendeu o dereito á saúde por riba de calquera patente
e advirte dos precios abusivos e cobizosos da industria farmacéutica, que van moito máis alá da rentabilidade empresarial, xa que se trata dun medicamento que ten un prezo de 69.000 euros en Estados Unidos e 750 euros en Exipto, e o custo real de produción está ao redor de 100 euros. A propia Organización Médico Colexial denuncia a vulneración de tratados da Unión Europea pola incapacidade da Unión para unificar e negociar dunha maneira transparente un mellor e máis xusto prezo que para todos os cidadáns europeos. Ante esta situación que podemos calificar de emerxencia, urxe financiar os tratamentos de hepatitis C cos recursos económicos que sexan precisos e evitar que no futuro se repitan casos semellantes. Por este motivo, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar ao Goberno galego para que este se dirixa ao Goberno de España e exixir que se garanta o acceso ás novas terapias para as persoas doentes de hepatitis C que o precisen. Todo isto debe producirse de acordo co criterio de médicos e médicas especialistas que deben dispor de todos os recursos que foren precisos para a atención dos casos. Instar ao Goberno galego, perdón, esta segunda está repetida, me parece. Terceiro, trasladar estes acordos ao presidente da Xunta de Galiza e titular da Consellería de Sanidade e ao Grupo Parlamentar do Parlamento Galego. Grazas. Moitas grazas, señora Fauce. Algúnha intervención? Señor Fernández, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Ben, nós vamos a apoiar esta moción, como non pode ser de outra forma. Simplemente decir que até recentemente os medios de tratamento dispoñibles producían altas tasas de fracaso terapéutico, además de ter unha elevada toxicidade e efectos secundarios graves, dándose ademais numerosos casos de doentes que non podían someterse a ese tipo de tratamentos por intolerancia a algún dos fármacos empregados. Como consecuencia delo, na actualidade en Galicia hai unha cantidade importante de persoas enfermas diagnosticadas en diferentes estadios de evolución da enfermedade de hepatitis C que non están sendo tratados e que teñen como única alternativa a vixiancia da súa evolución á espera de chegar a un estado que determine a idoneidade ou non dun trasplante hepático. Esta situación se veu radicalmente alterada coa aprobación recente de novos fármacos, particularmente o conocido como sofosbuvir, un antiviral de acción directa que foi aprobado pola Axencia Europea do Medicamento a principios de 2014 e pola Dirección General de Farmacia en marzo do 2014. En setembro de 2014, a daquela ministra de Sanidade anunciou públicamente que o Ministerio acadara un acordo co fabricante do fármaco para incluílo na sanidade pública e que os médicos puidesen prescribir a aqueles doentes que o precisen, engadindo que a proposta se trasladaría inmediatamente á Comisión Interministerial de Precios dos Medicamentos e que en outubro de 2014 podrán disponer los médicos de ese medicamento en toda España para aplicar a los pacientes que lo necesiten. Dende aquela, que xa choveu algo, hai elaborado un protocolo de posicionamiento terapéutico, hai un documento de priorización e a día de hoxe suceden esas declaracións públicas dos hepopatólogos a través da Asociación Española para o Estudio do Hígado, reclamando que os criterios para a dispensación do tratamento no sistema público sexan máis inclusivos e cifrando a necesidade de tratamentos urxentes a aplicar nun mínimo de 30.000 para o ano en curso. Hai tamén unha inquietude e hai queixas por parte dos doentes de hepatitis C, particularmente dos post-trasplantados non negativizados e dos que se atopan en fase cirrótica, porque van en aumento a comprobar como nuns casos a súa situación non é contemplada dentro dos criterios de elisibilidade que se aplican para acceso ao fármaco, en outros moitos a solicitude que cursan os hepopatólogos unha vez determinado que cumplen os requisitos establecidos é rexeitada ou non contestada. Por lo tanto, estamos ante unha situación grave, ante unha situación inadmisible e intolerable nun país desenrolado como é España e aquí hai que poñer solución canto antes. De aí o noso voto favorable a esta moción.
Moitas grazas, señor Fernández. Señora Benpica. Gracias, señor alcalde. Aquí me ha pasado lo mismo, me han entregado la moción 10 minutos antes del pleno, tiempo récord, y les pediría que, a no ser que sea una moción urgente, pues que intenten cumplir los requisitos de tiempo exigidos, por lo menos por deferencia para una persona que esté intentando hacer su función pública de manera humilde y con el tiempo justo. El gobierno local siempre dice que el empleo no es competencia suya y en consecuencia no hace nada. Este asunto tampoco lo es. Pero sí estamos a favor de reclamarles al gobierno a través de este pleno que se solicite y se garantice el tratamiento gratis de todos los afectados. Estamos a favor, pero exigimos que el gobierno local no se apoye en las necesidades de los ciudadanos solo cuando le convengan o cuando le interese políticamente. Gracias. Moitas gracias, señora Benpica. Alguna intervención? Non hai máis intervencións. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da moción ningún. Abstencións ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. Ben, pasamos ao punto seguinte, que sería control e seguimento do goberno local, dación de conta. Punto 7. Dación de conta e debate no seu caso do informe da Tesorería da Corporación sobre o cumprimento do prazo de pago das obrigas municipais, segundo establece o artigo 4.3 da Lei 15 de 2010, cuarto trimestre de 2014, Concello, organismos autónomos, igualmente tamén da Sociedade Mercantil Turismo de Pontevedra, segundo remite a súa presidencia. Alguna intervención? Non hai ninguna intervención nin debate, por lo tanto queda dado conta e debatido. Punto número 8, toma de coñecemento da información suministrada polo Concello ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtude da orden HAP de 2015-2012 correspondente ao cuarto trimestre do 2014. Alguna intervención? Tampouco hai ninguna intervención. E pasamos ao punto número 9, coñecemento, resolucións e decretos. Non hai ninguna interpelación sobre esta cuestión. E pasamos ao punto número 10, interpelación do portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, o señor alcalde, sobre as cifras de desemprego que rexistra o municipio de Pontevedra. Ten a palabra o señor Moreno. Gracias, señor presidente. Ben, desde logo, o asunto que imos tratar agora cada vez está máis xente de acordo en que é o principal problema de Pontevedra, que é o desemprego, e particularmente a taxa de paro que reflexa a última EPA do último cuatrimestre do ano 14. Uns datos que reflexan como as demais cidades de Galicia están reducindo a súa taxa de paro, mentres que en Pontevedra, en vez de seguir esa tónica xeral de camiño a recuperación, se incrementa e estamos a preto dun 29%, cando na media estatal ou a media autonómica andan por un 20 e un 23% de paro. E nós aquí en Pontevedra un 28,7% de paro. A EPA é un índice de referencia para todos os Estados membros da Unión Europea e é aceptado unánimemente por ser o índice que máis claro reflexa a población que non está traballando. Esas cifras de paro, señor Fernández Lores, non pararon de medrar desde que vostede chegou á alcaldía de Pontevedra. No ano 99 non chegaban a 4.000 as persoas que non tiñan emprego en Pontevedra, e no ano 2015, no ano 2014, final do 14, superan xa os 11.000 parados. Creo que é un incremento salientable, dramático, que incluso hai que decir que nas épocas de bonanza económica, cando a economía estaba bollante, todas as cidades crecían e reducían o seu desemprego, incluso nese caso, no ano 2007, Pontevedra incrementaba as súas cifras de paro. Chegábamos por aquel entón a cifra de 7.000, o cual xa nos parecía unha barbaridade. E vostede, ante esta situación, pois mira de perfil, limítase a decir que eso non vai con vostede, que eso non é cousa súa, e tanto como decir que o principal problema de Pontevedra non é cousa do alcalde de Pontevedra, iso que nos dice vostede a todos os veciños de Pontevedra. Pois mal vamos, señor Lores, e o principal problema non é cousa do señor Lores. E di que as cidades non pode facer nada polo emprego. Eu pídolle que mire un pouco ao redor o que están facendo outras cidades de Galicia ou outras cidades de España. Lugo, por exemplo, ten un plan de apoio a microempresas inexistente en Pontevedra, onde nin está nin se lle espera.
Este Concello de Lugo, a través da Concellería de Economía, Emprendemento, Autónomos e Educación, é competente en materia de promoción de emprego e di que debe impulsar actuacións prioritarias eficaces a través de políticas que favorezan a empregabilidade, como é o estímulo e as axudas á creación de pequenas empresas, e así contribúe a dinamizar o tecido empresarial e a creación de novos postos de traballo, así como tamén a fomentar a mellora competitiva das empresas xa existentes. A Consellería de Traballo e Benestar habilita cada ano unhas partidas para o cofinanciamento destes proxectos empresariais promovidos por empresas de economía social, autónomos, cooperativas, sociedades laborais, etc. En Lugo se habilitaron para logo fondos de varios miles de euros. En Coruña tamén hai un plan de dinamización comercial, a rede Coruña Emprega, cofinanciado polo Fondo Social Europeo. Eu pregúntolle se sabe que é o que é isto, porque desde que vostede está de alcalde non recoñezo eu ningún só euro de fondos europeos que vostede trouxera a Pontevedra, pero que sepa vostede que existen fondos europeos. Os últimos fondos deixoullos un alcalde do Partido Popular e vostede simplemente se limitou a gastalos. Os últimos fondos que se recordan son esos, polo tanto, nos insistimos en que hai que posibilitar a creación de sinerxias e alianzas tanto coa patronal, cos sindicatos, coa universidade, con todo o tecido económico, empresarial e comercial de Pontevedra para poder axudar a crear emprego. En Ourense tamén está o programa Ourense Inserta, cofinanciado tamén polo Fondo Social Europeo, hai un plan municipal de emprego, unha caixa de hortas dentro do programa Urbac da Unión Europea, financiado íntegramente pola Unión Europea e que facilita un intercambio entre os propietarios de terras que non as traballan e as persoas interesadas en cultivar hortas, pero que non dispoñan delas. En Vigo tamén hai plans municipais de emprego, o Vigo Emprega, axudas á creación de empresas para parados, se lles axuda co 50% de gastos de constitución e apertura, existencias iniciais de mercancía, gastos de alquiler de aluguer de local, suministros e gastos correntes, dereitos de propiedade industrial, imposto de vehículos de tracción mecánica. Existen tamén proxectos empresariais de interés municipal. E se nos vamos ao resto de España, hai moitos concellos que teñen as súas propias axencias de inversión que consiguen moitas delas captar inversións incluso de fora de España que posibilitan crear empleo. Son axencias e concellos e tamén chegan a acordos con certas entidades para que se faga unha lista de contratación e que cando esa empresa necesite empregados poda tirar desa lista de contratación de persoas en paro do propio concello. Non me quero estender máis en isto, señor Lores, pero son un pequeno resume do que outras cidades están facendo para loitar contra o paro. E o que vostede está facendo ou o que non está facendo é un exemplo da súa incapacidade e da súa nula xestión, señor Lores. Este é o principal problema de Pontevedra. E o principal problema en Pontevedra é o paro e ten un nome e apellidos un responsable que se chama Miguel Anxo Fernández Lores. Vostede é o problema de que esta cidade, señor Lores, teña unha taxa do 29%, de case o 29%. E vostede me dirá, claro, isto non é cousa miña, isto é cousa da reforma laboral do seu partido. Pero entón, explíqueme vostede como coa mesma reforma laboral, coa mesma lei, pois outras cidades están reducindo porcentualmente a súa taxa de paro. Sin ir máis lonxe, Ferrol, que é unha cidade que estaba en bastante mal lugar na lista da EPA, pois agora conseguiu reducir varios puntos e nós, en sentido contrario, estamos incrementando o paro. Algúnha explicación, algo terá que ver, digo eu, a política municipal, porque senón, señor Lores, todos os paros subiría ou baixarían na mesma proporción en todas as cidades. Está vostede vendo que non é así. E, polo tanto, a realidade, e o demostran outros alcaldes que teñen máis capacidade de xestión, ainda que moitos non son do Partido Popular, pero fan, se involucran, creen que o principal problema da súa cidade é o principal problema do seu alcalde. Aquí non é así. E, polo tanto, sabe vostede, ten que saber que sí se poden facer cousas. O único que fai, o único requisito é ter un alcalde e un goberno que queira facer cousas. Eu creo que é iso que nos falta en Pontevedra. E vostede, ante episodios que hubo en Pontevedra relevantes e salientables, deulle as costas a eses problemas. Por exemplo, non me quedo esquecer de cando Abrilat tiña un pé fora de Pontevedra e, a pesares de ter unha moción aprobada por este pleno que lleva obligada a vostede a mediar, a intermediar para solucionar e desenquistar ese conflito, vostede púsose de perfil completamente. Desde logo, o que teño claro, e todos os veciños de Pontevedra temos claros, é que se Abrilat está a sair, desde logo, non é gracias ao alcalde de Pontevedra. Noutro momento, cando se trataba nun Consello de Administración do Porto de Marín, no que vostede representa este Concello,
Se trataba un tema moi importante que era o relativo á sentencia que ordea o levantamento dos recheos con todo o que eso implica pola destrucción de industria, de empresas e de emprego que pode afectar a Pontevedra en grande medida. Vostede non tivo mellor ocorrencia que marchase a Torrevieja. Houve outros casos, non me vou estender máis, pero, por exemplo, os traballadores de Tafisa, do pouco que quedaba de Tafisa, tampouco se interesou vostede por elos. Hoxe, pois, desgraciadamente, non queda nin fábrica de Tafisa, nin podemos usar os terreos, nin edificio das artes, ali non hai nada de nada máis que un recinto vedado aos veciños de Pontevedra. Non queda nin fábrica, nin emprego, nin queda terreno disponible para os veciños de Pontevedra. Por lo tanto, eu creo que o seu balance de 16 anos, señor Lores, está en riba da mesa e, desde logo, é unha mágoa que vostede vai a pasar a historia como un alcalde que fixo moitas cousas importantes, cousas boas, pero desde logo que deulle as costas por completo o principal problema de Pontevedra, que é o paro. Nada máis, agardo, por tanto, a súa resposta. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Moitísimas grazas, ademais, porque a min me permite esta interpelación aclarar algunhas cuestións, inda que algunhas xa son así un pouco aburridas. Por lo de Torrevieja xa sona así un pouco, así, non sei. Bueno, podía ser un pouco máis imaginativo, non? Porque xa yo expliquei 20 veces, pero igual. O único que coincido con vostede, señor Moreira, que efectivamente o problema máis importante que teñen unha parte importante dos cidadáns de Pontevedra son as cifras de desemprego e de empobrecemento que están padecendo. Ben, aparte diso, eu teño que decirlle que a traxedia social que estamos a padecer todos os cidadáns, os veciños e veciños de Pontevedra, tamén da Galicia e tamén do Estado, a pobreza e o paro non son unha casualidade. Non son nin unha casualidade, nin unha plaga bíblica, senón, e eu levo dicindo xa hai moito tempo, e o sosteño e volvo a soster, e fixen distintos actos non só na cidade, senón fora da cidade, e incluso en concellos limítrofes, dicindo que toda esta situación, esta traxedia social, é unha política intencionada e sistemática, aplicada con premeditación e con alevosía do que eu teño chamado, e non eu solo, sistema cruel e corrupto que estamos padecendo, coa única finalidade de aumentar os beneficios do grande capital. E o digo con todas as letras. Os recortes dos ingresos das clases populares galegas, autónomos, traballadores, pequenas e medianas empresas, pensionistas, etc., pola vía do paro, da asfixia económica, do recorte das prestacións, está sendo brutal. E o peor de todo isto, e o dixen tamén reiteradamente, cada vez que se tomaban decisións por parte do goberno a respeito de reformas laborais e recortes de servizos, é que non hai perspectivas de futuro para a xente moza que se ve obrigada a emigrar ou a malvivir sen perspectivas. Mais ou menos co mesmo Produto Interior Bruto que hai 8 anos, ou sexa, coa mesma riqueza a repartir entre todos, uns poucos, cada vez menos, son moito máis ricos e a maioría da población cada vez máis pobre. Eu supoño que será eso ao que se refire o señor Rajoy cando fala de recuperación, a que os ricos recuperaron e aumentaron as súas fortunas, mentras a inmensa maioría se empobreceu. E, ademais, por se algunha administración local, dentro das súas posibilidades e competencias, ou das posibilidades, mellor dito, pretendía traballar para evitar esta desfeita social, o Partido Popular aprobou a Lei 27 de 2013, recortando as competencias municipais, expresamente, ademais, neste tema de promoción do emprego. Antes desta lei, os concellos e as diputacións tiñan poucas posibilidades, pero algunha había, de facer políticas contra o paro. Despois desta lei, ningunha ou prácticamente ningunha.
Polo tanto, señor Moreira, nos mostramos, eu móstrome unha vez máis, e o digo con todas as letras, insumiso a esta lei e mantemos actuacións como os plans de becas e emprego que están prohibidos por lei e facemos, obviamente, todo o esforzo posible para dinamizar a economía. Señor Moreira, xa ve, somos outra vez máis insumisos. Eu creo que debería repetir esa espléndida actuación que tuvo nun caso destos e ir a súa delegación de goberno rapidamente, a chivarse, para que nos abran outro expediente, outro xuízo a respeito, por exemplo, como fixo co tema da paga extraordinaria. Xa lle estou dando a ocasión. Señor Moreira, o paro depende fundamentalmente da política económica xeral e tamén de algunhas medidas especiais contra o paro. Para facernos unha idea, non está escoitando, señor Moreira, non? Porque despois non entende nada, claro. Dice, para facernos unha idea, na situación legislativa actual, a Unión Europea e o Estado español teñen o 90% da capacidade de decisión sobre a política económica e as políticas contra o paro. A Xunta deberá ter máis ou menos o 9,5% e os concellos e as diputacións, que son a administración local, alrededor dun 0,5%. Se ao señor Moreira o que realmente lle preocupara fose traballar para resolver esta desfeita social, bueno, o señor Moreira, como diputado autonómico, faría bastante mellor en dirixirse á Xunta sobre as razóns do paro e as medidas para combatelo tanto en Pontevedra como na Galiza. Ten moita ou máis responsabilidade e competencias que os concellos. Eu vou dicir unha cousa, señor Moreira. Eu non coñezo, e se usted mo dice, o mellor cambio de opinión, ningunha empresa que pechara as súas portas por culpa de que o Concello non cumplira cos seus compromisos. Ningunha. Absolutamente ningunha. E todo euro que sale deste Concello é para xenerar a actividade económica ou para crear emprego ou para manter o emprego existente. Eso yo dixo outro día aos señores estes preocupados pola industria. Coincidiron comigo que é verdade. Non, o Concello non ten culpa. O Concello non ten culpa. Usted dígame unha sola empresa que pechara en Pontevedra porque este Concello non cumplira cos seus compromisos. Non pagaran 15 días, non mantivera obras, non fixera actividades de todo tipo, etc. Dígame unha sola. En cambio, pola contra, señor Moreira, eu conozco moitas empresas deste Concello que pecharon nos últimos anos porque administracións públicas, entre elas a Xunta de Galicia, non cumple os seus compromisos. E lle podo dar nomes. Empresas que non lle pagaron as súas obras os concellos, que non lle paga as súas obras a Xunta de Galicia, ou que lle reduce ou non lle paga as súas obras o Ministerio de Fomento. Porque vostedes saben mellor que a min que a Xunta de Galicia no 2011 pechou o exercicio en setembro, no 2012 en agosto e no 2013 en maio. E iso que quere decir, señor Moreira, métase usted las facturas donde le quepan. Eso é o que quere decir. E presente a usted en xaneiro do ano que ven, que xa veremos. E, mentras tanto, se ven a pedir usted un crédito puente, pois vai ser que non lo hai. E pechan empresas, señor Moreira. E eu non escoitei ao señor Moreira, nin a ninguén do Partido Popular de Pontevedra, poñelo o grito no ceo, porque a Xunta non fixo o que tiña que facer. Ou o Ministerio de Fomento, que contrata obras de 2 millones por un ano, e logo dice, no, isto vai ser para 2 anos. E paga usted aos traballadores. Eso sabe perfectamente o señor Moreira. E me gustaría que me contestara. E o señor Moreira está acostumbrado a construir continuamente unha realidade alternativa, un mundo aparte. E como non hai ningún dato obxectivo, que mostre que en Pontevedra hai unhas cifras de paro diferentes das demais cidades galegas. Cando saleu a EPA esta última, eu acababa de vir dar unha conferencia en Ferrol.
Dios me perdone. Unha cidade que cando eu entrei neste concello a traballar como alcalde tiña 83.000 habitantes e o outro día saleu con 69.000. Nós cando entramos aquí tiñamos 73 e agora temos 83. Debe ser que a xente estará un pouco tonta para vivir esta cidade que non hai nada. É a única cidade que medrou no último ano, despois de levar 10 anos ou 14 anos consecutivamente crecendo. Hombre, e a única cidade que ten crecemento vegetativo positivo. Digo eu que iso significará algo. Significará algunha cousa. Cando falo de datos obxectivos, falo de datos obxectivos. Polo tanto, como non hai cifras de paro diferentes ao resto das cidades galegas, estamos máis ou menos na media, incluso ao mellor un pouco menos se temos en conta a población potencialmente activa, que temos máis población potencialmente activa que outras cidades, porque somos a cidade máis xoven de Galicia, pois ao mellor estamos incluso por debaixo da media. Vale? E eses datos están aí, e son datos do Instituto Galego de Estadística, que salen todos os meses. Da xente que está anotada no paro en Pontevedra, en Ferrol, en Coruña, en Vigo, en Cambados, en Vilagarcía, que o de Vilagarcía sí que é preocupante. Se destaca moito a cifra de paro. E entón, como non hai datos obxectivos, nin as cifras de paro oficiales da Xunta, pois son diferentes, entonces básase nun inquérito que se chama EPA, vale? Os autores da EPA dicen debaixo, e eu digo a todo o mundo, pois se non o veo, que o miren debaixo das cifras, expresamente que non ten fiabilidade ninguna para as cidades. E o dice expresamente para as cidades, porque o número da mostra é demasiado pequeno e se pode modificar as cifras. Por iso explica que de repente un día haxa 9.000 parados e de repente 11.800. Digo, oiga, mire usted, pero que pasou aquí? Que pasou? Pechou celulosas, que ten 5.000 postos de traballo, como todo o mundo sabe. E entón de repente aumentan 3.000 parados un día. Dixo, pero que non pechou aínda celulosas, señor Moreira. Ainda non pechou. Por lo tanto, non é posible que dun mes para 8 haya semejante variación. Ou non é posible que o Concello de Ferrol teña un 30% de paro porque se ve como o queixo, está aí, se ve, e o comentas con todo o mundo, e de repente ao año seguinte vai ao 23 e resulta que teña menos paro na EPA que o registrado. Bueno, hai cousas que non hai que non entenda, señor Moreira. Ben, a Diputación, no seu plan de emprego, non incluye a Pontevedra. Bueno, eu quero entender que se as cifras fosen as que vostede inventa, eu creo que o señor Louzán e mesmo a señora Ana Isabel Vázquez, que está aquí nesta corporación, que teñen sensibilidade, que teñen amosado sensibilidade para con esta cidade de Pontevedra, supoño que se volcarían con Pontevedra neste plan provincial. Pois parece ser que non o fan porque non debe ser a cousa tan grave. Bueno, pode quedarse vostede cos seus inventos, non? Eu o que lle digo é que ao señor Moreira dalle igual, non? Dalle exactamente igual. O asunto do señor Moreira é atacar a este alcalde, a este candidato, con razón ou sin ela. E se falamos de candidatos, pois falemos de candidatos, non? Decía o señor Feijóo outro día que o señor Moreira era un candidato resistente. Eu non estou inventando nada. Resistente, non sei que quería decir con eso. Bueno, o de que tiña claro o modelo para Pontevedra, eso xa é mellor nin comentarlo. Eso vámoslo deixar para outro día, porque, bueno, daría para moitos chascarrillos. Eu, aparte de chamarlle resistente, máis que resistente sería persistente ou incluso pertinaz, non? Por exemplo, copiou do señor Telmo Martín aquelo do alcalde do Paro, non? Ainda que o señor Telmo se leulle mal, eso, porque os veciños e veciñas de Pontevedra saben quen ten a responsabilidade do paro, non? Pero o señor Moreira Pertinaz segue RQR. Non copiou, curiosamente, o señor Moreira o comportamento do señor Martín cando lle deron a Pontevedra o premio CERMI.
porque o señor Telmo felicitou ao alcalde de Pontevedra polo premio Cermi e mesmo asisteu el, non estou seguro, a unha representación do Partido Popular a Madrid á súa entrega. Eso non copiou. Vostede, a través da persoa que elixeu como a súa man dereita, o señor César Aval, tachou o premio de chiringuito, o premio este que temos aquí diante. Chiringuito do terceiro mundo. Chiringuito do terceiro mundo. Vergonza debía dar. Despreciando o Comité Hábitat Español do Ministerio de Fomento. Do Ministerio de Fomento. Que dirixe dona Ana Pastor, que si felicitou o Concello de Pontevedra. E despreciando nin máis nin menos que a Axencia Hábitat das Nacións Unidas. Vale? Despois viñeron coa disculpa de que fora unha opinión personal, pero actuaron así. Non cambiaron nin corrixiron o erro. Cando o señor Moreira pudo asistir a Dubái a recoller o premio, expresamente convidado, o señor Moreira negouse, deixando que se identificase o premio co alcalde. Eu creo que é un erro mayúsculo do señor Moreira, un erro seu, que nin eu busquei nin o pretendín. E que lamento, ademais, pois quedou claro que a miña intención é compartir protagonismo con toda a corporación e con todos os veciños e veciñas de Pontevedra. E como pretendo, señor Moreira, cubrir este monumental erro? Bueno, pois cun erro aínda maior. Seguir a desprestixiar o premio, esta vez directamente o señor Moreira, relacionando co paro e co invento do propio señor Moreira de que Pontevedra o paro é moito máis alto que nas demais cidades. En síntese, decía o señor Moreira no seu escrito que o premio ONU Habitat non ten valor porque non erradicaba a lacra do paro en Pontevedra. Paro provocado polas políticas de gran capital aplicadas con entusiasmo polo Partido Popular en Madrid e en Santiago. Eu non sei se o señor Moreira é coñecedor de que moitas administracións gobernadas polo Partido Popular, por exemplo, a Xunta de Andalucía, o Estado español, perdón, a Xunta de Galicia, a Xunta de Andalucía tamén, a Xunta de Andalucía tamén, pero non está gobernada polo Popular e estará nunca, como son. A Xunta de Galiza, o Estado español, a Federación Española de Municipios e Provincias, a Xunta de Castilla e León, o Concello de Madrid con 4 proxectos, o Concello de Valencia, o Inserso, etcétera, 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 hasta 95 proxectos. Presentáronse o premio ONU Habitat entre máis de 4.000 en todo o mundo. Porque, obviamente, son coñecedores da súa trascendencia. Aspiraron ao premio polo gran prestixio que ten, pola suma importancia e elevada proyección que dá o premio en si mesmo. Eu non creo que ningunha desas institucións do Partido Popular pensara que iban a resolver inmediatamente o problema do paro co premio. Non o creo. Só lo creo, señor Moreira, porque lle daron a Pontevedra. Valoraron, pola contra, en que podía axudarlles neste campo e moito cara ao futuro. O señor Moreira leva mal, moi mal, que as candidaturas que presentou o Partido Popular a través das súas institucións, dignas de todo respeto, non gañaron e Pontevedra si ganou. Consciente do difícil que é obter o premio e da grandísima importancia que ten, o presidente da Xunta felicitou a Pontevedra públicamente. O señor Moreira non. O señor Moreira non felicita a Pontevedra. Permítame beber un rato. Mire vostede, señor Moreira, todas as cidades e territorios fían gran parte da súa estrategia á súa proxección exterior, en proxetar ou en posicionar a chamada marca cidade. Todas as cidades, autonomías e estados se poden
preséntanse os premios ONU Hábitat. Pontevedra está acadando unha proxección exterior magnífica, excepcional, impensable hai uns anos, nun segmento extraordinariamente interesante e de futuro como é o diseño urbano, a calidade urbana e as cidades saudáveis. A proxección está chegando, eu teño anotado aquí a Europa e Sudamérica, pero eu creo que está ampliándose continuamente a novos ámbitos e chegando a todo o planeta. Esta fantástica proxección exterior ten unhas enormes potencialidades de futuro en todas as ordes, especialmente para xenerar actividade económica e emprego. É o que buscan todas as cidades e non só as cidades, senón tamén a propia Xunta e mesmo o Goberno do Estado. Facer unhas campañas que obtivesen eses resultados sería prácticamente imposible, inda que se investisen dúcias de millóns de euros. Vexamos un exemplo dos últimos días. Unhas simples imaxes nun vídeo de Enrique Iglesias, fíjese usted, costoulle máis de 300.000 euros á Xunta. E a Xunta di que vai traer retornos moi superiores. Eu estaría encantado. O Gallá trae retornos impresionantes. Pero eu creo que moitos máis retornos vai traer o premio ONU Hábitat, seguro que moitísimos máis, e non só para Pontevedra, senón para Galicia en xeral e para o Estado tamén. Isto, desde o meu punto de vista, é traballar de verdade para crear emprego dentro das posibilidades dun concello. Como é traballar de verdade para crear emprego dentro das cativas competencias municipais, pois abonar a paga compensatoria da extra. Claro, porque iso xenera ingresos que logo se reinvirten nunha economía de mercado. Impulsar o Campus Crea, o viveiro de empresas, a propia planta de compostaxe, que pode crear máis de 50 postos de traballo, etc. Bueno, quero recordarlle porque me sorprendeume negativamente, bueno, non é novedade ninguna, pero que diga que os únicos fondos europeos que chegaron a esta cidade foron os que había un goberno anterior. Dixe, oiga, usted non se entera da misa a medias. E me parece grave, pareceme gravísimo, porque levamos 4 iniciativas locales de emprego social. 4. Continuadamente. Mulleres emprendedoras e 4 iniciativas locales. Pásese usted por ali, por Pontemuiños, e mire usted a xente que está traballando, os empregos que están formando, etc. Pásese por ali que non se entera. Usted non se enterou que tuvemos 4 millóns para un plan de dinamización turística da cidade. Usted non se enterou que o alcalde de Pontevedra presideu o Proder 2 comarca de Pontevedra. Usted non se entera que o alcalde de Pontevedra, por certo, co voto favorable de todos os alcaldes, que non son maioría do BNG, de Pontevedra e Morrazo, en total 12, sigue presidindo o líder da comarca de Pontevedra para xenerar emprego rural, que cada vez reduce máis por culpa da Xunta. Tamén hai que decirlo. Por lo tanto, eu non sei se se entera usted, ou que non hai fondos para promocionar a actividade comercial, que moitas das obras que se fixeron con fondos para apoiar a actividade comercial, ou do saneamento da ría con fondos de cohesión. Usted non se entera de misa de medias, e ten a obligación de enterarse. Ten a obligación de enterarse. Ni se entera ni siquiera tampouco dos plans que son fondos europeos tamén, pois da rehabilitación de Estribela, ou a do centro histórico, que non dá chegado, está aprobada pero non ven nunca. Usted é que non se me entera de nadiña. Pareceme grave, pareceme moi grave. O que lle doe ao señor Moreira é todo eso, non? E, ademais, eu creo que lle doi tanto que o leva a ser persistente e pertinaz nos erros, non? Por lo tanto, eu non teño máis que decirlle, ten a palabra señor Moreira. Gracias, señor presidente. Non son preexistentes, serei, en todo caso, persistente. Pero xa que lle gustan a vostede tantos premios, que, por certo, parece unha falta de respeto que o ninguneo o Instituto Mexicano de Evaluación, que tamén lle concede o premio Pablo de Tarso, do que vostede non quiso falar. Pero xa que lle gustan tantos premios, señor Lores, eu vou me permitir darlle o premio do paro, porque aquí o ten vostede, o premio da EPA, da Enquisa de Poboación de Activa,
28,7%. Récord da historia, récord das cidades galegas, señor Fernández Lores, por lo tanto, recollo o premio don Miguel Anxo Fernández Lores. Isto non leva cheque, pero doullo encantado neste momento, se quere facemos tamén un acto para celebralo. Aquí o ten a súa disposición, señor Fernández Lores. No tema do plan de emprego da Diputación, vostede non sabe o que está pasando. Vostede non ten nin idea. Vostede non sabe que a maioría das persoas que están contratadas a través dese plan de becas son persoas de Pontevedra e de Vigo. Moitas delas en empresas de fora de Pontevedra, porque en Pontevedra é complicado atopar empresas que xeneren postos de traballo ou que ofrezan esa posibilidade, as hai, e de feito nas que as hai tamén hai persoas de Pontevedra que gracias á Diputación, non gracias ao Concello de Pontevedra e moito menos o señor Fernández Lores, están atopando traballo, o seu primeiro emprego, a súa primeira oportunidade de entrar no mundo laboral en empresas de Pontevedra tamén. Pero non é gracias a vostede, que vostede xa sabemos que o tema do paro non vai con vostede e se pon de perfil. Por lo tanto, debería ser consciente, eu creo que se lle interesara un pouco cal é a realidade da xuventude de Pontevedra, debería coñecer estes datos. Máxime cando ten un concelleiro ali na Diputación de Pontevedra que non sei a que vai, porque desto parece que tampouco lle preocupa moito. Por lo tanto, señor Fernández Lores, o que debía facer vostede é imitar a outros concellos, a outras administracións que si consideran que poden facer algo para facilitar a xeración de emprego. Claro que se pode facer. Eu puxen antes exemplos bastante ilustrados de concellos que o están facendo. E xa que lle gusta ler, porque vostede non ten nin discurso propio, ten que ler o que lle escriben aí. De feito, a primeira vez que o leia aquí no pleno, porque hai cosas que lle costa bastante entender as frases cando fai certas pausas, vou ler un pouco, hombre, Mira, escoito o seguinte. Unha política activa a nivel industrial mostrou por primeira vez en Pontevedra que é falso que no noso concello non poida haber industria. Era posível, era desesável e só foi necesario que por parte do goberno municipal se adoptasen políticas de apoio á industria para que esta se establecese en Pontevedra. Esta política industrial reflítese na dinamización económica do concello e deu como resultado 1.200 postos de traballo directos, gran parte deles de nova creación, o que representa un aumento do 25% no número de traballadores do sector industrial no noso concello. Sonalle algo, señor Lores? Dende o Concello de Pontevedra se pode e se debe facer unha política de promoción económica activa, comprometida cos sectores económicos e co desenvolvemento das actividades produtivas. Se debe liderar todas aquelas actuacións que sexan fundamentais para o desenvolvemento de Pontevedra e a súa área de influencia. Sona de algo, señor Lores? Perfectamente, señor. Outra vez fora de sitio, descolocado, fora de sitio. Señor Lores, pensamos que os concellos deben asumir unha actitude de franco en minúscula, compromiso coa creación de emprego, impulsando medidas que favorezan a inserción laboral da mocidade, a incorporación da muller ao traballo, que faciliten a igualdade de direitos na sociedade, a creación de novos postos de traballo, a creación de empresas e autoemprego, a formación e cualificación, a análise das necesidades de emprego, a inserción de colectivos excluídos ao mercado laboral. Sonalle algo, señor Lores? Sonalle algo? Os concelleiros ordinarios sona algo isto que lles acabo de ler? Pois son as promesas electorais, o que vostede pensaba cando estaba na oposición e logo no segundo mandato, no 2003, que decía que sí se podían facer cousas para xenerar emprego. E non somente non facilita que se creen novas empresas, porque dígame vostede aquí, pois que grandes empresas se viñeron a establecer aquí a crear postos de traballo. Non solamente eso, sino que vostede contribuiu a que moitas empresas que eran punteiras e modelo, e non o decía eu, senón que o decía vostede, tiveran que pechar. Eu me acordo cando vostede presumía de empresas como Varela Villamor, de Indeza, de Sercoísa, vostede facía rodas de prensa, facía os empresarios sentarse ali para facerse a foto, e dicir, somos modelo de empresa, punteros en todo o mundo. Consultora Galega. Que pasou con esas empresas, señor Lores? Vostede non axudou nada a fundilas un pouquiño? Pois mire, Varela Villamor e Indeza son empresas que tiveron que acabar pelesando co Concello de Pontevedra porque vostedes non lle pagaban modificados de obra e que cando obtiveron as sentencias xa estaban en liquidación ou en concurso. Sercoísa, 1 millón de euros que agora ganou nun pleito. Pa que o quere agora? Está en liquidación. Non sería mellor que yo pagado antes, señor Lores, e contribuir a que se mantivera esa empresa e que pudera medrar? Agora non lle sirve de nada ese 1 millón de euros. Consultora Galega, que tamén era a empresa que vostedes se confiaron facer o plan xeral, e agora lle debedan non sei canto, medio millón de euros, tamén está en concurso. Algo ten que ver vostede nesas empresas, no seu debir. Entonces, por un lado, non deixa crear novas empresas, non atrae. Por outro, as poucas que había,
contribuí a fundilas, señor Lores, vostede, por omisión e por acción, contribuí a que teñamos este premio que, desde logo, non é como para estar contento, señor Fernández Lores. Hai outras cousas que teñen relevancia. A presión fiscal aquí en Pontevedra está a 580 euros por habitante, 250 euros por riba da media, 50 euros máis que Vigo, cando en Vigo os cidadáns de Vigo teñen máis servicios, por exemplo, o transporte público que non temos en Pontevedra, e moitísimas máis cousas que lle podería decir. Hoxe falamos aquí do tema do polígono do Vao, que dele va, creo que 10 anos dando voltas, e canto emprego se podía ter creado se tiveramos un plan xeral, hai anos un novo plan xeral, e andamos, e hoxe 10 anos despois vimos con unha modificación puntual do plan xeral, é dicir, outra chapuza máis. Empresas que tiveron problemas para abrir, o Burger King tiña todo preparado, hasta lle puseron pegas polas pegatinas, o color das pegatinas. A ese punto chegaron vostedes, señor Lores. Cando hai unha oportunidade para crear emprego, vostedes lle poñen pedras no camiño. Autónomos que, cando se aprobou a ordenanza de apertura con licencia directa, abriron, moitos deles, eu coñezo algún caso, invertiron a paga única do desemprego, dixeron, vimos invertila neste novo negocio, abriron o negocio, os poucos días van vostedes e lle fechan o negocio. Un negocio que non ten actividade industrial, nin emitía fume, sino que eran simples, a veces, almacéns, e vostedes fecharon o negocio durante tempo e puxeronlles unha sanción. Estamos coa oferta comercial máis baixa do último século, señor Fernández Lores. Non quería datos? Estes son datos. Un negocio cada 3 días estivo pechando en Pontevedra. 200 negocios pecharon nun ano, señor Fernández Lores. Pero propusemos tamén crear un plan de emprego, dotar de 70 millóns de euros do que máis ou menos o que ascende ao orzamento, 1 millón de euros, creo que non é moito pedir, 1 millón de euros a un plan de emprego. Non aceptaron vostedes. Non aceptaron. En cambio, meteron un plan de becas de 200.000 euros e hoxe aquí teño que decir con moito asombro que é increíble o que está pasando con este plan de becas, señor Fernández Lores, o que está facendo vostede con persoas que non tiñan traballo e que lles prometeu un emprego cunha beca, que levan 2 meses traballando por un salario inicialmente de 300 euros. Sabes canto levan cobrado o día de hoxe? E levan 2 meses traballando. Isto non o sabe, non? Ou non llo contan? Sabe canto leva cobrando? En 2 meses. 42 euros. Eso non quere falar vostede, non? Está vostede explotando a persoas de Pontevedra que con toda ilusión, con toda esperanza se adheriron a ese plan de emprego que vostede aprobou desde o seu goberno, xa exigo o plan de emprego porque son 200.000 euros e os están explotando e vostede o permite. É un escándalo, é unha vergoña esta explotación e humillación de veciños de Pontevedra. Vostedes engañaron a estas persoas que non tiñan emprego, lle dixeron que lles atopaban un traballo, eles van con toda a súa ilusión e con toda a esperanza e resulta que levan 2 meses traballando e levan cobrado 42 euros cando teñen que cobrar 300 euros ao mes. Esta é a realidade. Non quería datos, señor Lores, aí os ten. O que vostede fai, señor Lores, realmente é indigno. E o que máis se botou en cara, o que máis se botan en cara os veciños de Pontevedra, sabe que xa non é que non fixera nada para loitar contra o paro, porque eso xa di que non vai con vostede, que estamos en un sistema cruel e corrupto, sistema no que, por certo, non vive nada mal vostede e o seu equipo de goberno, será cruel e corrupto, pero é cómodo para vivir. O máis dramático e o que máis lle reprocho non é que non fixera nada, é que nin siquiera o intentou. Nin siquiera o intentou e sigue dicindo que non o vai intentar. O principal problema, señor Fernández Lores, ten nome, se chama Miguel Anxo e ten apelidos e se apellida Fernández Lores. Nada máis e moitas gracias. Moreira, señor Moreira, hai dúas cousas, bueno, unha cousa, non? Que non vou a contestarlle, pero solamente vou dicir unha. Unha, a falta de respeto a que falou do señor Mosquera como portavoz da Diputación. Eso non lle vou a permitir. Porque non hai ninguén dentro da Diputación, sean funcionarios ou non, que non teña un mínimo de respeto polo traballo do señor Mosquera na Diputación, para esta cidade e para toda a provincia, sin ningún tipo de interés. Cada vez que sale unha entrevista a un funcionario da Diputación, destos incluso coa má levantada, así, dos que andan coa má levantada, e sistemáticamente falan con respeto do señor Mosquera. Por lo tanto, usted non lle chega nin a suela do zapato. E non lle vou a permitir que diga babosadas, vale?
de persoas que non lle chega a usted a sola do zapato. Esa é unha cuestión. E outra é a manipulación vergonzosa, non? O sea, intentar decir, pero usted que me está dicindo? Que a xente que está cobrando unha beca do Concello que está tramitando os compañeros de corporación non van cobrar. Me está dicindo usted eso? Usted me está dicindo eso? Habrá algún problema? Dixo, pero eu teño toda a confianza de que sabe. Usted hai que ser miserable para decir eso. Pues supóñome, porque non me creerá usted que non se lle vai pagar ou que non habrá algún problema de tramitación de algún tipo. Hai que ser miserable para decir eso. Bueno, pero en todo caso, son dúas cuestións que me sacan de, en fin, das miñas casillas, non? Porque é que hai cousas que non son tolerables. Política non vale todo, hombre. En todo caso, eu, fora destas cuestións que non tiña pensado intervir con elas, eu sei que todo o que está facendo vostedes son ataques contra min, non? E eu non lles vou a tomar a mal, Eu entendo perfectamente que son unha mostra de frustración, da súa frustración, non? Porque usted de repente dice unha cousa en Pontevedra sobre a planta de compostaxe e logo chega a Santiago e ten que dicir todo o contrario, porque lle manda o partido. E entón eso é frustrante, moi frustrante. Eu entendo que logo se comporte de forma rara. Mete a pata co premio ONU Hábitat. Meter a pata con eso debe ser frustrante, señor Moreira. Eu estou seguro que está usted arrepentido a estas alturas de non ir a Dubái, ou polo menos non mandar unha carta, ou polo menos non felicitar telefónicamente ao alcalde e a todos os pontevedreses a través do alcalde porque nos deran este premio. Claro, eu estou convencido que está arrepentido, non? Ora, eu de verdad que o sinto que este frustrado, pero eu non lle podo resolver ese problema. Non lle podo resolver nin que vostede non lle queira esta cidade, absolutamente nada, nin os intereses colectivos, absolutamente nada. Eso ten que resolver vostede, si sabe, ou en todo caso, o seu partido, non? Logo, hai unha contradicción, porque, e non me gusta decir estas cousas, de verdad yo digo, porque o señor Moreira fíase da EPA, non? Un inquérito que é moi pobre, non? Moi pobre, reconocido polo propio inquérito, porque efectivamente si lle dou a razón cando dice que a EPA se utiliza a nivel de Estado para ter unha idea, unha radiografía do que está pasando no Estado. É verdad, ten un número de enquisas suficientes para darte unha idea do que está pasando a nivel de Estado, pero non vale nin para o Concello de Cambaos e moito menos para o de Pontevedra. Non vale porque as enquisas non son suficientes e por eso se distorsiona. Ahora, eu creo que hai outros inquéritos que utilizan enquisas multiplicadas por 10 ou por 20, o sea que son mostras grandes que probablemente, hombre, teñen bastante máis fiabilidade. Deses inquéritos vostede parece que non se fía, porque hai varios inquéritos electorais que coñece vostede, que son públicos, que dicen que o Partido Popular está en forte regresión a nivel de Estado e en Pontevedra tamén. Eu creo que tiña que facerlle algún caso a eses inquéritos, que son bastante máis fiables, e cambiar radicalmente de liña política. Podría facer tamén outra recomendación, algo por Pontevedra, ou polo menos facer algo que non vaya contra Pontevedra, que xa nos daríamos cun canto nos dentes. Inda que eu, sinceramente, penso que xa é un pouco tarde, non? Pero inda que sea un pouco tarde, seguro que os seus hipotéticos votantes yo van a agradecer. Por lo tanto, señor Moreira, bo día e moitas gracias. E vamos a pasar ao seguinte punto, Pasamos ao seguinte punto. Perdón, señor Lores, pido unha última intervención. Bueno, simplemente que non sea moi repetitiva e moi larga, non hai problema ningún. Me fala vostede que lle mande cartas, eu teño lle mandado cartas a vostede, non máis ten contestado. Será temas que non lle interesan. O que lle acabo de decir destas persoas que están traballando, eu espero que cobren a final. O único que lle digo é que levan 2 meses traballando, levan cobrados 42 euros. E vostede cobra a final de mes, a que sí? Pois eles tamén deben cobrar a final de mes.
E para exigir respeto, antes hai que ser respetuoso. Eu teño sido aquí insultado por vostede e busque vostede algunha acta na que eu lle teña insultado algunha vez, vale? Entonces, cando un ten a razón non fai falta insultar. O que pasa é que eu entendo que este premio é duro de roer, pero é o premio que leva gañado vostede, o leva gañado a pulso, porque o que dicir que a política industrial non vai comigo, desde logo que é merecedora dese premio. Señor Lores, está claro que vostede é un alcalde cansado, eu sei que vostede non se quere presentar ás eleccións, sei que lle obligaron porque non o tapan recambio, pero creo que sería bo para o seu partido que buscara un recambio, porque eu non estou frustrado. Quen está frustrada é Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Preguntas? Algunha pregunta? No boletín publicado igual non... Algunha pregunta? Señor César Abal, ten a palabra. Sí, para el señor González, Raimundo González, que lleva todo el pleno misteriosamente callado, no sabemos por qué, a lo mejor es porque estaban aquí los vecinos de Ponte Sampaio y se escondió ahí detrás del asiento, recostado para atrás, para que no le vieran bastante. Es una pregunta. Usted afirmó que el nuevo presupuesto había una subida de inversiones, dijo textualmente de 7 a 11,2 millones de euros y que eran los presupuestos más expansivos posibles dentro de un marco restrictivo, y milagrosamente, yo lo definí como el milagro de los panes y los peces, de la multiplicación de los panes y los peces, milagrosamente del año pasado, de sus propias afirmaciones, que dijo que eran 7 millones de euros de inversiones, nos encontramos con que fueron 17. Yo le quiero hacer la pregunta aquí, si puede explicarnos en qué se invirtieron 17 millones de euros en Pontevedra en el último año. Home, mire o avance da liquidación do orzamento, venlle aí todo. Entonces, en todos os orzamentos hai unha previsión inicial, hai unhas modificacións que viñaron por pleno, e hai unhas xeneracións, etc. Entonces, ten aí os datos, e os datos que dou é os que dei públicamente, é os que elaboran os servicios económicos do Concello. Entón, bueno, lea un pouco, en todo caso, despois os comentamos. Moitas grazas. Alguna outra pregunta? Señora Teso, non? Se non hai preguntas, pasamos ao apartado de rogos. Señora Teso. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, como aquí nunca está moi claro quen leva que no asunto das obras, aínda que hai un pouco o señor Louro dixo que era o concelleiro de urbanismo e obras urbanas, bueno, estes rogos van para quen corresponda, o señor Louro, o señor Bará, que dame igual, o goberno. Os veciños da rúa Pilar Bértola préganos que solicitemos a este pleno que se arranxe o firme desta rúa que está tamén no centro de Pontevedra, sin ir máis lonxe, preto do Chale de Fontoira. Non só a rúa, senón que as beiras rúas teñen gretas que permiten que a auga se filtre aos cimentos dun dos edificios cos problemas que isto conleva. Outro rogo que nos fan tamén os veciños de Poza da Barcia, que preguntan se a rúa non forma parte deste concello, porque polo estado no que se encontra o firme así o parece. Co cual, este grupo municipal o que lles roga é que arranxen ambas as dúas o máis axiña posible. Moitas grazas. Moitas grazas. Tomamos nota do rogo. Algún outro rogo? Señora Bienpica. Muy rápido. Gracias. Los vecinos de la Asociación de Salcedo Norte me piden, como sabían que había un pleno, si se puede arreglar el alumbrado del puente Matalobos. Simplemente es eso, quería dejar constancia. Moitas grazas. Se non hai ninguna pregunta máis, antes de levantar a sesión, quería invitar a toda a corporación á sesión que faremos, bueno, un acto de celebración pública da concesión do premio ONU Habitat, que será o xoves día 5 ás 8 da tarde neste mesmo teatro principal. E a partir de aí, levantamos a sesión. Bo día a todos e a todas.